Que tal, saúdos, Canal Rías Baixas, a televisión da Boa Vila ofrécelles esta noite o Contrastes Pontevedra. Levamos dende o pasado 10 de abril emitindo debates electorais, hoxe chegamos ao derradeiro, deixamos ás nosas costas outros 33 debates por concellos nos que os diferentes candidatos puideron achegar as súas propostas e iniciativas para mellorar a súa localidade. Hoxe chegamos, como lles digo, ao debate final e facémolo coas cinco formacións que actualmente teñen representación na Casa do Concello de Pontevedra. Paso xa a presentar os protagonistas desta noite. Aquí a miña dereita, o candidato á reelección polo BNG, Miguel Anxo Fernández Lores. Moi boas noites. Hola, boa noite. Candidato do Partido Popular, Rafael Domínguez. Boas noites. Buenas noches. Candidato do Partido Socialista, Tino Fernández. Boas noites. Boa noite. Número 2 de Marea Pontevedra, Teresa Casal. Boas noites. Boa noite. E por último, o candidato de Ciudadanos, Goyo Revenga. Boas noites. Buenas noches. E benvidos tamén á súa casa, a Canal Rías Baixas. Se lles parece, marchamos ata a Boa Vila na procura de máis datos. O Concello de Pontevedra ten algo máis de 118 km cadrados. No municipio viven 84.074 persoas, segundo o padrón municipal. Este dato coloca a cidade por primeira vez por riba da barreira dos 84.000 habitantes. O dato contrasta co do ano 96, cando se contabilizaban pouco máis de 73.000 persoas. A poboación pontevedresa repártese entre o casco urbano e as 15 parroquias que o circundan, aínda que o rural segue a perder veciños en favor do centro. O vindeiro domingo, os pontevedreses terán que escoller 25 concelleiros. Nos comicios do 2015 acadaron representación no Concello cinco formacións, rompendo o clásico tripartidismo BNG PP-PSdeG. No pleno sentaron neste mandato 12 edís nacionalistas, 7 populares e 3 socialistas, canda eles dous representantes de Marea Pontevedra e unha concelleira de Ciudadanos. Estes resultados permitiron ao bloque seguir gobernando a cidade en minoría, manténdose como a única gran urbe galega en mans da fronte nacionalista. Por número de votos, o BNG colleitou 17.050, seguido do PP con 10.725 sufraxios. Os socialistas acadaron 4.277 apoios, mentres que a papeleta de Marea Pontevedra foi elixida por 3.222 persoas. A derradeira formación en conseguir representación na corporación foi Ciudadanos con 2.268 votos. En canto á participación, no 2015 superouse lixeiramente o 60%, caendo prácticamente 7 puntos con respecto á anterior cita coas urnas do ano 2011. O actual alcalde, o nacionalista Miguel Anxo Fernández Lores, leva no poder dende o ano 1999. Ás súas costas leva cinco mandatos coa intención de facerse co bastón de mando por unha sexta vez. Como adversarios atopará dúas caras novas, a de Rafael Domínguez, que encabeza a lista do Partido Popular, e a de Goyo Revenga por Ciudadanos, despois de que a dirección galega da formación laranxa decidise apartar a María Rey, situando agora como número 2. Os candidatos do PSdeG e Marea Pontevedra, pola contra, son os mesmos que no 2015. Agustín Fernández e Luis Rey encabezan respectivamente as listas destas dúas formacións. Ademais, o vindeiro domingo os pontevedreses atoparán nos colexios electorais as papeletas doutras formacións que carecen na actualidade de representación. Compromiso por Galicia, Vox, Ciudadanos de Galicia e Podemos Esquerda Unida son en común. Bueno, pois con todos os datos en riba da mesa, imos coa rolda de minutos iniciais. Comezamos polo candidato da forza máis votada nos pasados comicios no 2015, o Bloque Nacionalista Galego. Ten vostede por diante 60 segundos aquela cámara. Pois moitas gracias, boa noite a todos. Pontevedra nestes últimos anos mellorou moito en moitos aspectos da vida municipal, especialmente na promoción exterior da cidade, no turismo, nos servizos, tanto nos ámbitos urbanos como rural e dos barrios. Creemos que o último mandato foi probablemente o máis intenso e mellor de todos, non? Pero isto consigueuse co apoio de moitísima xente, de moita xente de Pontevedra. Pero o BNG non se conforma e, polo tanto, queremos que no próximo mandato queremos dar un salto adiante, aproveitando a gran enerxía colectiva dos cidadáns e cidadás de Pontevedra. Creemos que o mellor está por vir e se contamos co apoio de unha maioría de cidadáns de Pontevedra, así o faremos no próximo mandato. Grazas, señor Lores. Minuto inicial pro candidato do Partido Popular, 60 segundos aquela cámara. Bueno, yo creo en Pontevedra. A mí, y acepto y me gusta el modelo de ciudad, pero no me llega. Necesito un proyecto de ciudad. Un proyecto de ciudad en la que Pontevedra no sea la ciudad con más paro de Galicia, con el 17,5. Un proyecto de ciudad en la que Pontevedra no sea donde hay menos empresas. Un proyecto de ciudad Que no se dedique solo al centro, que se acuerde de los barrios como Monteporreiro, pero que también se acuerde de las parroquias, que en este momento tienen exactamente los mismos problemas que tenían hace 20 años. Es inadmisible que, por ejemplo, cosas como el saneamiento en 20 años no se hayan hecho. Y un proyecto de ciudad en el que haya transporte público, en el que haya autobuses. ¿Qué ha hecho en estos 20 años Lores por los autobuses? Ahora nos promete, pues, que va a hacer un modelo de transporte cuando en 20 años no hizo nada. ¿Qué ha hecho por las parroquias? Ahora nos promete que va a encontrar 100 millones cuando en 20 años no ha hecho nada. Hay un nuevo cambio. Yo quiero una Pontevedra capital, una Pontevedra capital del Camino Portugués, una Pontevedra capital das Rías Baixas y una Pontevedra capital de provincia en la que haya empleo y oportunidades para todos. Grazas, señor Domínguez. Minuto inicial pro candidato do Partido Socialista, 60 segundos aquela cámara. Bueno, boa noite. Pontevedra transformouse positivamente ao longo dos últimos 20 anos tamén pola intervención nos gobernos do Partido Socialista. Pero esta transformación aínda ten que dar moitos máis pasos. Nós creemos que hai que rectificar algunhas cousas que non se fixeron ben e seguir avanzando e profundizando en correxir ese desequilibrio que hai entre a periferia, entre os barrios e o centro da cidade. Que hai que pensar nas persoas maiores, nas persoas que coidan a persoas dependentes, tamén nas persoas dependentes. Hai que pensar nos nenos, na infancia, na nosa xuventude. Hai que pensar tamén que ten que ser o mandato das grandes infraestructuras, aquelas que poñan a Pontevedra no centro da actividade económica de Galicia. Por eso, por todo eso, creemos que o día 26 de maio a mellor aposta é o Partido Socialista. Grazas, señor Fernández. Minuto inicial para número 2 de Marea Pontevedra, ese 60 segundos, aquela cámara. Boas noites. En Marea Pontevedra pensamos que chegou a hora xa de que Pontevedra sexa unha cidade inclusiva, unha cidade, un concello mellor, un concello inclusivo, solidario e xusto. Alguén dixo que se non hai igualdade non hai democracia. E nós pensamos que en Pontevedra non hai igualdade entre todos os veciños e veciñas do Concello. Non quero repetir o que xa se dixo aquí, pero é inevitable, é unha realidade. En Pontevedra non hai igualdade entre os que viven no centro da cidade e os que viven nos barrios periféricos, que non son tan periféricos porque Pontevedra é moi pequeniña, e os que viven nas 15 parroquias que rodean a cidade. Polo tanto, nós pensamos que chegou a hora de que Pontevedra sexa máis democrática e, sobre todo, máis xusta para todos e todas as súas veciñas. Grazas, señora Casal. E minuto inicial para o candidato de Ciudadanos, 60 segundos, aquela cámara. Buenas noches. Muchas veces me he preguntado por qué estoy aquí y al final creo que la respuesta es una. Estoy aquí porque estoy enamorado de mi municipio, de mi ciudad, de Pontevedra, donde nací y donde crecí y donde vivo desde siempre. Está claro que Pontevedra tiene nuevos retos y hay que afrontar estos retos. Nosotros, darle respuesta. Nosotros desde Ciudadanos tenemos respuesta para esta ciudad, para este municipio. Queremos hacer la ciudad de nuestros hijos y de nuestros nietos. Os proponemos un proyecto de gobierno para Pontevedra, comprometido con la ciudadanía, social y sostenible, reformista, que arregle lo que está mal pero que deje lo que está bien, vivo, que crezca, se enriquezca con el contacto con la sociedad y con los vecinos y vecinas, transparente, evaluable. Os proponemos decisión y acción para que Pontevedra gane el futuro. Grazas, señor Revenga. Bueno, pois completada esta primeira rolda de intervención, se les parece, falamos de infraestructuras e de urbanismo e tamén das dotacións de servizos públicos. Voulle preguntar ao candidato á reelección pola cuestión do modelo urbano. É certo que é un modelo premiado en múltiples ocasións, pero quérolle preguntar, quedanlle a vostede cousas pendentes por facer neste sentido? Pode ofrecerlle aínda algo máis vostede a Pontevedra? Vamos a ver, este apartado de infraestructuras, indiscutiblemente, si algo lle falta a Pontevedra son certas infraestructuras importantes, tanto viarias como dotacionais, e polo tanto vai a ser un eixo fundamental do próximo mandato, non? Porque as infraestructuras, independentemente de que están máis ou menos definidas e que o Concello de Pontevedra ten feito os deberes, non?, convocando as distintas administracións, exixindo da Xunta de Galicia que amplíe o Hospital Montecelo, solicitando que se faga unha circunvalación que permita conectar pois os polígonos industriais de Barro con a Reigosa e o Campiño e dar salida hacia Vigo e hacia Porriño. As outras administracións Van demasiado lentas, non? Polo tanto, a primeira iniciativa vai a ser poñernos en contacto porque queremos darlle un pulo tanto á circunvalación como ao Hospital Único de Montecelo, como a conexión da estrada de Vilagarcía coa de Santiago, a variante de Alba, como o paseo marítimo a Marín que temos que conectar, como bueno, a outras accións que son dependentes de certos ministerios, no caso, por exemplo, de Costas, a actuación que vamos a facer de conectar a antigua estrada de Marín coa autovía de Marín, a través de Mollabao, polo tanto, temos que dar un pulo importante. E respecto ao que me preguntaba, moi brevemente, Veña, que temos que ir. indiscutiblemente non chegamos a todo o ámbito municipal. Non chegamos a todo o ámbito municipal. Estamos trasladando estándares de calidad urbana aos barrios e tamén ás parroquias. E, desde logo, no próximo mandato isto vai a ter un pulo importante. Pois non? pregunto ao Partido Popular, vostede na súa primeira intervención dicía que lle gustaba o modelo de cidade, pero habría cousas que mellorar, non? Hay muchas cosas que mejorar. A mí me hace muchísima gracia que el señor Lores venga aquí a poner el ejemplo de Mollabao. Mollabao, un barrio que está absolutamente levantado porque está en contra de que el señor Lores retrase y prometa una y otra vez y siempre le eche la culpa a los demás. Mollabao lleva 3 años esperando por un proyecto que se le prometió, como la mayoría, como Monteporreiro, en el que no hay ninguna obra. La verdad es que el señor Lores se ha caracterizado por prometer siempre antes de las elecciones. Lleva, pues lo voy a decir aquí, acaba de prometer 100 millones para las parroquias cuando lleva 20 años sin gastar un euro en las parroquias. Por lo tanto, es una falacia y es lo que promete siempre antes de las elecciones. Quiero recordar que el último era el mandato del rural. Por lo tanto, aquí estamos oyendo promesas y promesas y promesas cuando en 20 años no ha hecho absolutamente nada, ni por los barrios ni por las parroquias. ¿Cómo puede venir ahora y tener la desvergüenza de prometer el barrio de Mollabao la obra cuando no lo ha hecho y lleva 3 años prometiéndolo y los vecinos están levantados contra el alcalde? Pero como Mollabao, Monteporreiro, Lérez, A Seca, muchísimos sitios, porque solo ha hecho obras en el centro y falta todo el perímetro y todas las parroquias después de 20 años continúan más del 50% sin alcantarillado y ahora tendremos que ir al señor Lores diciendo que ahora va a traer 100 millones para el alcantarillado. Yo creo que la gente ya se cansó de esperar, has tenido 20 años para hacer las cosas y no las has hecho y vienes ahora aquí a prometerlas. Por lo tanto, yo creo que hay que tener un poco de elegancia y decir las cosas como son. En 20 años no has hecho nada por las parroquias, 20 años no has hecho nada por los barrios y en 20 años no has hecho nada por el transporte público. Por lo tanto, que pongas aquí de ejemplo a Mollabao a mí me da hasta vergüenza. Bueno, pues a ver que di o candidato do PSdeG. Bueno, a ver, creo que hai dous apartados diferentes, non? No tema das infraestructuras eu podo coincidir con o candidato do BNG que efectivamente se necesita que este mandato sea o mandato das infraestructuras. Pero hai que ter en conta que a maioría delas, por non decir todas, depende da colaboración con outras administracións, sexa como a administración autonómica, no caso do Hospital Montecelo, ou na variante de Alba, como a administración central, en casos como a recuperación de terrenos de dominio público marítimo terrestre, no tema da AP9, que tamén nos afecta a nós e que temos que buscar algunha solución para que esa peaxe brutal que nos está castigando non nos castigue tanto, no tema do paseo a Marín, onde temos importantes discrepancias porque non creemos que sea bo seguir agredindo o mar, e noutros temas que tamén afectan a administración do Estado. O problema é que o candidato do BNG negocia moi mal, por non decir que non negocia nada. É dicir, é incapaz de establecer unha relación máis ou menos razonable con outras administracións, o que leva a parálise. Dicir, nós somos, creo, modestamente, a garantía de que coa administración do Estado hai boa sintonía. E iso é bo para Pontevedra. É bo que entre un alcalde de Pontevedra socialista e un goberno socialista haya boa sintonía para traer aquelas infraestructuras que levan aparcadas moitos anos, sobre todo nos últimos 7 anos de gobernos do Partido Popular, donde non houbo ningún euro de inversión en Pontevedra por parte das administracións. E con respecto ao modelo de cidade, home, nós fomos parte desa transformación, por tanto, estamos orgullosos dela. Pero tamén recoñecemos que hai algunhas eivas, algunhas cousas que non se fixeron de todo ben, ou que nos colleron un pouco por sorpresa, como é o tema da aparición das bicis e dos aparellos estos electrónicos modernos que fai que necesitemos darlle unha volta a todo eso para ordenalo e, sobre todo, extender ese modelo, buscar o equilibrio que ahora non hai cos barrios e coas parroquias. Marea Pontevedra. Mira, vasme permitir que diga unha cousa que non é do debate, pero es que paréceme que estamos tendo un modelo moi encorsetado, non? Non se preocupen, porque en canto rematen esta primeira intervención xa les darei vía libre Digo para que poidan intervir porque así libremente. realmente non dá moito lugar a que a xente que nos está escoitando e vendo poda enterarse ben, paréceme a min. Xa que hai que falar de infraestructuras, eu vou falar de algo que aínda non se falou aquí, e é para ir en contra precisamente dunha infraestructura, non? E é a famosa A57. Desta infraestructura estáse falando en Pontevedra pois desde antes de que eu estuvera na outra etapa que estuve no Concello, e entón falábase, eu creo que de outro xeito, pero es que a mí o que me fai gracia é que agora fálase de gastar, si, eu son moi mala para os números, pero creo que alrededor de 1.200 millóns de euros ou unha cousa así para facer eso é o que a min leín na prensa e nesos medios. E entón paréceme unha barbaridade, en primeiro lugar, porque con eses cartos eu penso que podíamos rescatar a AP9, que é a que xa está máis que amortizada e seguimos pagando todos os días, e teríamos unha conexión coa A52, que era do que se falaba nos tempos en que eu estaba aí. Pero es que ademais, concretamente, hai partidos, sobre todo o BNG, supoño que non sei os demais, que falan de que esa infraestructura vai ser a circunvalación de Pontevedra. E eu me pregunto, como vai ser unha circunvalación que é pechada, vai do principio a fin, e temos que ir a tomala a 6 ou 7 kilómetros? Desde cando unha circunvalación a unha cidade hai que ir a collela a 7 kilómetros de distancia? O sea, para ese fin non vale. E para gastar os cartos por gastar, eu insisto, libérenos o peaxe da AP9, que é o que estamos pedindo en Galiza desde hace moitísimo tempo xa. Bueno, pues a ver que di Ciudadanos. Creo que aquí se está hablando de infraestructuras, pero sin saber mucho por dónde vamos, porque lo que está claro es que un municipio sin infraestructuras no se vertebra. Un municipio sin infraestructuras no se comunica con el exterior. Y la AP57, señora Casal, no es una carretera de circunvalación de Pontevedra o una Eso autoestrada. Di o Bloque, No, no, no. señor Revenga, No, no. o Bloque Pues, di que é a circunvalación entérese de usted, Pontevedra. La AP57 va desde el nudo de aquí, de Barro, va a llegar hasta Puente Areas. Entonces, para conectar con la A52, por lo cual va a ser nuestra salida a Madrid sin necesidad de pasar por Puxeiros, por exemplo. Esa Perdone. é a información. Que é Eu o que xa pasa? sabía que usted comigo iba a se enredar, porque xa o fixo outro No, día. no, Pero non me enredo. Non me diga a O mí que que non me entero o que cando que non se está me enterando deixa de nada falar. é vostede. No, perdone. Nada máis. Mire, me deixa falar. Sí. O que pasa é que esa autoestrada da Alivio de Peaxo leva desde 2002 en fases de proxecto. Solo hai un tramo pequeniño. Este que se vai facer, que vai de o polígono de Campiño hasta Xeve, é un tramo que costa 25 millóns de euros en a proposta máis cara. Eso non son 1.200 millóns. Non, pero toda a totalidade de Vale. A57 Claro, vai desde a pero Coruña a 57 hasta, non me diga que non é hasta necesaria. Puxeiros Eso ou por aí. non lle compro o discurso. Pois non Despois, mo compre, pero é estamos así. falando de ronda de circunvalación. Nos olvidamos de la ronda interior que está ahora haciendo la Diputación, el tramo que va de Marcón a Montecelo, que no llega a Montecelo, se queda abajo. Esa ronda tendría que llegar a cruzar hasta llegar a Alba. A ver se algún año se termina. Estaban no debate, nas propostas do Bloque do 2007. Bueno, pois agora que todos vostedes xa lanzaron os seus primeiros argumentos, quero convidalos a que debatan, a que falen entre vostedes e a que non teñan medo a intervir se así o A ver, consideran oportuno. Pero podemos falar BNG. tamén dos outros puntos, perdona, xa unha pregunta. Podemos falar de o que vostedes queiran, Non temos digo agora mesmo porque sobre a mesa a cuestión do como modelo de punto cidade, era a 57, o Gran urbanismo e Montecelo, todo eso, por eso que suposto, e preguntaba. tamén sumo eu, xa que estamos, a estación intermodal e o saneamento da ría. Ben, A57 é unha infraestructura imprescindible para vertebrar a cidade. É a única forma que hai de eliminar tráficos pesados polo centro da cidade, é a única forma de conectar os polígonos industriais. O tramo que se está facendo agora de 5 km custa 60 millóns, non 20. Eu non falaba dese 20. tramo, Eu eu falaba da A57, Eu vi un proxecto en total. e falaba do Campiño a Xeve. Vale. 25 millóns. Me parece pouco. Pero es que hai que sumar os tramos, señores. Estamos falando máis ou menos de 60 millóns por tramo, ou 70 millóns por tramo, que por 5 tramos son, pois, 6 por 5, 30, 300 millóns. É absolutamente imprescindible. Pontevedra é a única cidade, capital de provincia, que non ten Aí circunvalación. compartimos. Temos estradas como a estrada de Vigo da 550, que curiosamente nas directrices de ordenación do territorio está contemplada como un bulevar por onde pasan 20, 25, 30 mil coches que é imposible cruzar. Por lo tanto, é imprescindible, esa é unha discusión. O problema é que está retrasada. E iso estuvo un proxecto xa aprobado hasta Xeve e deixouno caducar o Partido Popular 5 anos e ahora volveu a sacar outra. En fin, como se chama eso? Outro Un estudio técnico. Informativo. Informativo. Pero é imprescindible que continúe hasta Barro. E se vai desde o polígono de Barro hasta Vilaboa, cando menos, eso é unha circunvalación exterior. Hubo outros proxectos de circunvalación máis interior que foron rexeitados. Polo tanto, ese proxecto foi o que quedou despois de rexeitar outros. É o que hai. E logo a ronda urbana estuvo incluída dentro das obras da Xunta unha vez, e logo inmediatamente que entrou Feijóo eliminouna dai. Que anda E a variante de Popular, Alba está eliminada tamén. Entón, eu creo Señor que aquí Robles, se pero está usted falando, se está foille falando, explicar a todos os veciños dos tres Xeves, Santa María, San Andrés, Verducido, aos veciños, os do Monte da Fracha, todo eso, que vos pasa foille a por contar aí, isto. Porque os veciños, desde logo, Pero non si están levamos contentos Deixamos que en rematemos con absoluto. Pepe. Si estuvo exposta cinco veces os Sí, tramos. pero E hubo fixéronlle alegacións, algún caso a las alegacións? Alegacións do Ningún. Concello de Pontevedra e alegacións dos veciños. E as rexeitou. Eso Partido é unha Popular. vía do Ministerio de Fomento. Grazas, sí, Unhas Partido características Popular. Si eu aí determinadas. non lle estaba Que é Temos que botando abrir o debate necesaria, a máis de que dos é candidatos. necesaria. É a quenda do Partido Popular. Perdona, perdona. No, te contesto yo. Eu digo que non lle estaba No solo botando a no fue culpa a a él, explicárselo, nada máis. Sino que los vecinos fueron a buscarlo al concello, no los recibió y lo encontraron por el camino y lo abordaron por el camino en mitad de los pasillos porque el alcalde ya no recibe a los vecinos. Después de 20 años es un alcalde que ya no recibe a los vecinos. En cuanto a infraestructuras, desde luego, yo quiero decir que se va a hacer y se está haciendo, y ahí tengo que decir que el ayuntamiento y el concello está apoyando, y lo bueno lo digo y lo malo también, la mayor infraestructura que va a tener Pontevedra en los próximos años y la mayor inversión, que es el Hospital de Montecelo, que es un compromiso no es fijo, que se empieza el año que viene, la primera piedra está con el proyecto supramunicipal y que va a traer tres cosas fundamentales. Primero, va a dotar a nuestros profesionales y los profesionales del servicio de salud que ahora trabajan en unas condiciones subóptimas del espacio natural para poder trabajar, un espacio adecuado. Pero además va a traer tres cosas fundamentales: unas habitaciones individuales, sobre todo materno-infantiles, que es muy bueno en las madres embarazadas o los niños cuando están ingresados. Va a traer una UCI pediátrica, que eso va a evitar que los niños que están muy malitos tengan que ser trasladados a Santiago o a Vigo, y va a traer la radioterapia y la medicina nuclear, que va a cerrar el círculo oncológico. Todos sabéis que cuando hay una enfermedad oncológica hay la cirugía, hay la quimioterapia y la radioterapia, por lo tanto lo va a traer. Y eso es la mayor infraestructura que va a tener Pontevedra, por lo tanto eso es fundamental para Es Pontevedra. que creo que estamos equivocados, porque estamos hablando de infraestructuras Habló el alcalde y un del hospital. Y un hospital. Habló el alcalde del hospital. Cada un poderá Todos a falar vez do pode que ser, queira. señores, se non lle damos a quenda ao Partido Socialista. No, que eu non teño inconveniente. Pois veña, Partido Socialista. Como a ver, eu creo que facer grandes infraestructuras, sobre todo viarias en Galicia e en Pontevedra, é complicado e sempre vai haber damnificados, sempre. O que hai que valorar e aquilatar é tratar con respeto a xente que se siente perxudicada, pero eso non poden esquecernos de que necesitamos unha vía de circunvalación. E, polo tanto, creo que nese término medio entre o que desexa, o que necesita Pontevedra e o que perden os veciños, hai que buscar un punto intermedio. Creo que levamos, se non me equivoco, cinco mandatos municipais desde que se iniciou o proxecto. Cinco mandatos municipais desde que se iniciou o proxecto. Coas súas exposicións, os seus cambios, etc. Home, eu creo que xa vai sendo hora de que todos asumamos que é necesario construir esa autovía, esa vía de circunvalación. E claro, con respecto a Montecelo, dice o señor Domínguez que afortunadamente para el año ya vamos a tener obra. Dice, home, tendo en conta que se firmou un convenio no ano 2016, un mes antes das eleccións, o BNG e o PP firmaron un convenio un mes antes das eleccións autonómicas, que non se moveu un papel, excepto para saber que o parking vai a ser de pago. E, claro, que o PP ven retrasando a obra do hospital porque quería facer unha cousa alá arriba Monte Carrasco, privada e tal, dicir, que veñen ahora a vendernos que por fin el señor Núñez Feijóo, oh, por Dios, nos va a traer el hospital de Montecelo, manda truco, eh? Hai un acuerdo O entre el hospital de Concello e la Montecelo, Xunta, mire que el unha cousa, Concello está o respetando hospital de e la Montecelo Xunta tiña que estar también. terminado no ano 2014. Antes do ano 2014 tiña que estar terminado. Estamos no 19 e aínda di usted que a primeira pedra vais a poñer o ano que ven. Sí. O ano que ven. Cumpliendo E los trámites e que nos se quere firmaron vostede hace un facer, año. nos quere vender vostede Señor que Tino, usted menos sabe la mal verdad, que señor Núñez señor Feijóo se Tino. preocupa por Pontevedra. É dicir, Usted home, sabe que vamos es a ser un verdad, poquiño sabe máis que eso serios. va adelante, sabe que el hospital O hospital de va Montecelo vais a adelante. facer a pesar do Partido Popular. De Marea Pontevedra. Sí, eu teño que decir de que eu teño tantas ganas de que de verdad se faga ese gran Montecelo, que son capaz de hasta decir adiante, pero por favor, máis retrasos non, porque xa vivimos toda unha etapa de ver maquetas, vivimos de todo, acórdome. Que a víspera prácticamente, o sea, estaba a piques de adxudicarse o tema de Montecelo cando xa se celebraran as elecciones, que perdera o bipartito. E eu estaba falando por teléfono todos os días coa conselleira de Sanidade, pois decía: "Por favor, María Jesús, que se firme eso, que se adxudique, que se faga algo", porque vía que iba a pasar o que pasou, todos estos anos perdidos outra vez. E eu que tive que ir a darme radioterapia no Meixoeiro, as propias traballadoras ali, decíame, moitas eran de Pontevedra, decíame: "Pero bueno, cando vai a haber esa posibilidade en Pontevedra?", porque non ten sentido. Podo Polo tanto, comentar unha cousa? eu, No, sí, porque comenta, comenta. Me interesaba decir, vamos a ver, efectivamente, o Hospital Montecelo se iba a ampliar hai 7 anos, 8 anos, no, 8 anos, Cando? no, 9. No, 12 anos, Hai 12 anos. máis ou menos. Sí, E foi unha cando decisión do Partido Popular de Pontevedra o que paralizou o Hospital Montecelo. Aí foi. Iso hai que decirlo abertamente. Eso é o mérito que ten o Partido Popular de Pontevedra, paralizar durante o mandato do señor Feijóo todo o Hospital de Pontevedra, o Hospital Montecelo. Se intentou facer unha chapuza en Monte Carrasco, se gastaron os cartos inutilmente. Se fixo porque se fixo unha infraestructura un estudio, se diaria fixo de un mapa, quilómetro e unha medio, maqueta e tal, e agora por dicindo fin que era para tuveron que aceptar a posición do Concello de Pontevedra e do sector sanitario de Pontevedra para facer o Hospital Montecelo. E se firmou un convenio que está aí en tramitación. Bueno, vale? críticas ao E o Partido Concello vai. Popular, deixamos. Pero non é posible Non que rematei o a Partido miña Popular quenda. poida Non, ainda teño que ir con gabarse de vostede. semejante cousa, porque se non temos o Hospital Montecelo feito é porque o Partido Popular de Pontevedra, que sempre Señor está Lores. en contra de Pontevedra, Señor Lores. 30 segundos. atrasouno e o pideu Yo no expresamente señor ao señor esto que diga usted que yo estoy en contra de Pontevedra. Yo Mira, nací en sempre en Pontevedra, contra vivo de en Pontevedra. Pontevedra. Rafa, perdona, Todo, sabe todo el mundo que yo Miguel, estoy a favor de Pontevedra. No Ah, puedo claro, aceptar. vale. Remata Eu Marea digo Pontevedra, imos con Ciudadanos, que dixen, veña. empecé dicindo nesta quenda que efectivamente benvido sexa por fin, eh? O sea, eu os agravios son porque, vamos, hai moitos, e se vamos a seguir contando, os podemos contar todos. Pero eu, dentro deste grupo de cuestións, había máis cuestións. E eu quería tratar o tema de turismo, por exemplo. O turismo non? será na segunda parte Ah, porque do como programa. eu vi aquí que se decía infraestructuras, prestación de servicios públicos. Ah, iso é cando vamos da economía e emprego. Correcto. Está visto que hoxe non é o meu día. Bueno, pois entón, eu o que digo sobre este tema, sigo insistindo no que dixen ao principio, que está clarísimo, porque a ustedes me están falando dun trociño. O sea, Pontevedra está circunvalada por a AP9, pola parte oeste, non? Se non digo mal, e esta sería pola parte leste. Pero es que non é verdade, porque esta infraestructura de que estamos falando vai de Coruña hasta Porriño, eh? Ese é o total, ese é os 1.200 millóns de euros de que falaba. Imos con Ciudadanos, E isto está veña. dito por Fomento, non o inventei eu, Grazas, señor. Ciudadanos. E non me mire con cara tan extrañada, No, porque está na prensa todo Adiante, o día. Ciudadanos. Sorprendido, E, polo señora tanto, Casal. Solo pois quedé eu, non se preocupe que sorprendido lle vou a traer os que va de recortes de Coruña. prensa. Es la primera noticia que tengo. Pois pero bueno, ese, pois eu, estudiaré, es que eu estou estudiaré moi el tema. adiantada ás noticias sempre. Sí, no, debe estar Sempre muy as sei adelantada antes que y muy outros. bien informada. Desde logo, Me eso encantará, pódollo me asegurar. encantará Quenda de hablar con Ciudadanos. usted de este tema. Bueno, hablando de infraestructuras, tenemos que hablar de tráfico, tenemos que hablar de lombos, tenemos que hablar de transporte urbano, tenemos que hablar de transporte metropolitano, tenemos que hablar de las infraestructuras del rural, tenemos que hablar de los residuos sólidos urbanos, del plan de compostaje, de cómo se recogen, de cómo se va a hacer una ciudad, un municipio sostenible, que es importante. Creo que nosotros la propuesta lo tenemos claro, tenemos que tener transporte urbano, nos lo exige la ley, por ser una ciudad de más de 50.000 habitantes, y creo que además vertebra el municipio, comunica el rural con el casco urbano, es fundamental, eliminaríamos coches, por lo cual es otra ventaja, y tenemos que ponerlo en funcionamiento, sí o sí. Tenemos que meternos en el plan metropolitano del transporte de Galicia, porque eso va a hacer que baje el billete de esa persona que ahora paga 1,40, llega a pagar 0,70. 0,70, y los jóvenes y las personas mayores incluso les puede salir gratis. Entonces creo que es importante ya entrar en el transporte metropolitano, porque muchas veces aquí se habla de transporte urbano solo en el casco urbano y no en el rural. El rural lo metemos en el metropolitano. Creo que hay que ser justos y poner el transporte metropolitano de la comarca para comunicar Pontevedra con su comarca y con toda Galicia y el transporte urbano comunicar el rural con la ciudad. Y, por supuesto, vamos a armonizar y vamos a sacar 3.000 lombos. O sea, lo de Lombovedra, por favor, hai sistemas de tráfico, de calmado de tráfico, que funcionan igual. Bueno, xa sei que vostedes teñen moitas cousas que dicir, pero sinto dicirlles que temos que ir á publicidade, temos que descansar un chisco e de contado estamos de volta. Se pode falar agora? Seguimos no Contrastes Pontevedra, o derradeiro debate aquí en Canal Rías Baixas antes desa cita do vindeiro domingo, esa cita coas urnas. Imos falar agora de economía, emprego, sectores productivos e turismo. E vou comezar preguntando ao candidato do Partido Popular, porque, bueno, a súa formación sempre defendeu a continuidade da pasteira de Ence na ría, na súa localización actual, e tamén defende manter eses postos de traballo. Pregúntolle se é posible, mantendo Ence no lugar no que está, incentivar tamén outros sectores, como por exemplo o sector do marisqueo. Vamos a ver, está claro, y además son los propios mariscadores los que le dicen que el problema no es Ence, que el problema es el E. coli. Pontevedra tiene un problema y tiene un problema muy serio, y el problema es que Pontevedra es la ciudad de Galicia con más paro. Lo dice la última EPA, 17,5%. Cuando Santiago tiene el 5%, Pontevedra tiene el 17,5%. Y esto es por muchos factores, pero entre otros es por el alcalde, un alcalde que ha hecho una ciudad hostil a las empresas. Yo recuerdo que cuando se fue Tafisa prometieron un hotel de 5 estrellas y ¿dónde está el hotel de 5 estrellas en Pontevedra? Bueno, ¿dónde está el hotel de 5 estrellas? No está. Y ahora se cerró el Nosa y ahora van a por Ence. Por lo tanto, es resultado de una mala gestión del alcalde que Pontevedra sea la ciudad con más paro de Galicia. Y eso no puede ser. Nosotros necesitamos una Pontevedra con futuro, una Pontevedra con oportunidades, donde los jóvenes no tengan que irse fuera a trabajar. Necesitamos un alcalde que luche para que vengan las empresas a Pontevedra. Necesitamos un plan xeral de ordenación municipal en el que podamos decir dónde van a estar las empresas y dónde se van a ubicar, porque tenemos aquí un polígono como el polígono del Vao, que el alcalde tardó 15 años en terminar y en aprobar. Por lo tanto, aquí tenemos una parada absoluta para el empleo y tenemos un problema muy serio. Y lo que van a oír ustedes del alcalde probablemente será que esos datos son falsos, dirá que el alcalde no tiene competencias y a mí me molesta que mi alcalde diga que el mayor problema de Pontevedra, que es el empleo, diga que no existe o que no es su competencia. Yo quiero un alcalde que defienda el empleo y las oportunidades para los pontevedreses, que es lo que queremos todos, tener donde trabajar. Bueno, de contado escoitamos a Lores antes, Partido Socialista. Bueno, levamos xa algúns debates e levamos escoitando sempre o mismo da boca do Partido Popular, que Pontevedra é unha catástrofe. Todavía non escoitamos as medidas do Partido Popular para evitar esa catástrofe, non? Pero, bueno, creo que hai un certo nivel de demagoxia nese plantexamento. Eu xa llo dixen en algunha ocasión, señor Domínguez. É certo que a actividade económica, o responsable da creación de emprego, son outras administracións. Son, nomeadamente, a Administración Autonómica e a Administración Central. E logo o Concello non ten competencias directas nin ten capacidade directa para xerar medidas estructurais de creación de emprego. O que sí pode xerar son incentivos que permitan que ese emprego poida desenvolverse mellor. Pero os responsables directos da creación de emprego, igual que da destrucción, no?, digo eu, son a Comunidade Autónoma e o Goberno Central. Que pode facer un concello? Bueno, pois pode facer cousas, eso é evidente. Se están facendo? Algunhas sí e outras non. Se poden mellorar? Claro. Se poden aplicar medidas, por exemplo, na fiscalidade do Concello que facilite ás empresas a instalación en Pontevedra ou o pago dos seus impostos. Se pode tamén actuar con medidas directas, se pode facer axudas á contratación, aquelas empresas que contraten indefinidamente a traballadores que non teñan despido a ninguén, se lle pode dar unha axuda, se pode facer unha caixa de investimento local, se pode axudar aos emprendedores que queiran alugar un local, pois a pagar parte dese alugueiro. Esas son medidas que se poden tomar e que non se están tomando e que evidentemente son unha eiva dentro da xestión municipal. Pero de aí a decir que a responsabilidade recae no Concello de Pontevedra e de prometer cousas que non se van a poder cumplir, hai un tramo moi amplio. Eu creo que nadie debe prometer o que non poda cumplir. Eu só quería facer unha matización do que dixo antes o señor Domínguez, porque cando falou de que ahora as cofradías din. Que o que perxudica o marisco É o E. coli. É E. coli, pero es que eu teño entendido, porque eu teño a mala costumbre de ler, ao mellor é que non debía facelo, teño entendido que esos E. coli tamén, ya que todos sabemos por onde veñen, máis pola Os E. depuradora. coli, Pero claro, sí, o E. sei o coli que por tema da depuradora, pero eso está tamén é clarísimo. un tema que tamén polo visto produce O pero aparte papel, de como eso, va a ser o papel o que perdone, produce E. coli? Perdona, pero mira, Bueno. pero aparte de eso, que non me vou a meter con médico, pero Sí, bueno. pero sei, isto leino eu en moitos sitios. Pero o que quero decirlle era que es que Ence está comprando vontades todos os días. E resulta que hai as cúspides das cofradías, porque eu nunca me atrevería a decir nada en contra das traballadores e traballadoras, sobre todo, que están aí, pois lle regalan un barquiño e resulta que xa falan de Pero as traballadoras de Ence. dicen que non, nunca as tuveron traballadoras mellor non, marisco. perdone, quen di eso son Das as presidentas ou trabajadoras, presidentes de no, cofradías, no. é as que os dixeron na prensa. Entón, aparte Pero dese habla con tema, ellas, vete a hablar con si ellas, que farei te lo con dicen, elas, non voy yo, si farei non con voy de cena. Túvenas diante de min e farei con elas, non eu sola, sino Luis Rey e máis xente que Pois vaya, estaba aí. pois vaya. Porque eu teño a costumbre de falar con todo o Entonces mundo. estás diciendo que el marisco de la ría de Pontevedra no se puede comer. Eu estou Por dicindo Ence. que Claro, por estás desgracia, diciendo aquí por cosas desgracia moitas complicadas. veces o marisco Por E. da coli, zona por E. da coli. zona dos arredores de Lourizán e todo por aí non se pode utilizar sino únicamente para envasado Por E. porque coli. teñen Pola se depuradora. declara zona como zona C. A ver, O sea, que que non me opinan Ciudadanos fales de tamén. cousas das que eu sei bastante. Bastante, Pero sí, perdona, por E. porque coli. só rebatín ao Sabe por qué? señor. É que xa pasou minuto e Sabe, medio, o tempo voa, señora Ciudadanos. Sabe por qué se declara zona C? Por E. coli. Xa o sei. Claro, Pero y es el E. que coli, y el E. coli sabe de dónde viene. vostedes de Y verdad el algunha E. coli vez sabe de dónde viene. leron algún ¿De dónde estudio? viene? Sí, Sabe dos fecais e de Ah, todas as bueno, cosas. xa está, xa está. Sei, no, pero vamos a ver. No, Aquí no, parece mire. que porque son muller Vamos a ver. xa me vou ter que poñer en Nada, plan vamos a ver. feminista. Mire, economía. Como son muller, este señor Economía. está empeñado en decirme No. que eu non sei nada, non sei No. non sei de Vamos a ver. infraestructuras, non sei de non sei que. No, Por yo lo le tanto, preguntaba- isto é a última vez que yo consinto. Pero que quede eu non claro. lle faltei Ninguna ao falta de respeto. respeto, Sí, me faltou ao simplemente respeto. estaba No, rebatindo o seu perdone. argumento. Eu lle Xa estaba non lle vou Vale. consentir máis. Economía. Quenda de Ciudadanos. Economía. O que está claro, Vamos. lo que está claro es que el 73% del PIB de Pontevedra viene del sector servicios. El sector industrial es el 10%. Tenemos 9,2. 9,2. Vale, 9,2, 10, le compro 9,2, no hay ningún problema. Un poquito menos. El tema del paro, 4.100 traballadores. Vale. El tema del paro, la EPA nos sale un 17,3 y el paro nos sale un 14,88. Esto es como cuando uno está invitado a una casa, la botella está medio llena o medio vacía. Lo que está claro es que tenemos un problema, tenemos que hacer un municipio que dé oportunidades a la formación, al emprendimiento, al empleo y a la empresa. Eso va a generar más vida, atraer más gente y tenemos que tener en cuenta que tenemos un hándicap, dónde estamos situados y cómo están nuestras infraestructuras. A las empresas salir de Pontevedra por una vía de alta capacidad como es la autopista cuesta mucho dinero. Por eso necesitamos la 57, porque todo va unido. Aquí al final todo es dinero, señora Casal. Entonces, sei, eso es malo. importante, es Eso importante tener una visión de conjunto que es la que nosotros tenemos. Creemos que ENCE, mientras cumpla los parámetros medioambientales y en espera de la decisión judicial, tiene que seguir ahí, los jueces decidirán su futuro, pero también tenemos que exigirle a la empresa inversión a nivel de no dejarse morir, que mantenga los puestos de trabajo y que, sobre todo, el plan medioambiental sea exigente, incluso más de lo que le pide la Unión Europea. Pois lle pregunto ao candidato á reelección pola cuestión do emprego. Sí, vamos a ver, de acordo con que hai que facer a 57 e hai que quitar o peaxe da autopista, as dúas cousas. Vamos a ver, hai un organismo oficial que se chama Instituto Galego de Estadística, que dirixe a Xunta de Galicia do señor Feijóo, que dice que o mes pasado en Pontevedra había 5.500 parados. Ao señor Señor Domínguez, ao señor, señor Lores, Rafita, a Rafa. Rafita no. Bueno, a Rafa, no, perdón. No. Trátense con respeto, Miguelito, por favor. yo no te No, llamo Miguelito. a Rafa. Claro. Manteñan o nivel do debate, por favor. Claro, por favor. Vaime deixar usted falar Continúe. ou non falo? Pues Continúe. no fale, pero Rafita no. Claro. Faga o favor de. Manteñan o nivel do debate, pídollo por favor. BNG. O señor Feijóo dá un dato de 5.500 parados polo Instituto Galego de Estadística, que é oficial, e usted se fía nas enquisas. Home, si queren nos fiamos nas Es enquisas. la EPA. Nos fiamos nas enquisas e entón, home, yo resulta que as Señor enquisas Lores. non lle están dando Contado bons con vostede. resultados a usted. Quere que me fíe das enquisas e que diga que Señor usted Lores. vaya a perder votos respecto aos anteriores? É que fiámonos Señor das Lores. enquisas ou dos organismos oficiais. Señor Lores, Segundo, ¿quién hace eso? segundo, Vamos agora con non vostede. estou discutindo con usted, estou contestando. Segundo, a depuradora de Colis é unha competencia da Xunta. Está xestionando a Xunta. Entón non mire usted para mí. En todo caso, decir que o marisco mellora con Ence, bueno, é que é un Tampouco dije cachondeo, eso. un cachondeo total. Afortunadamente, a maior parte das forzas políticas da cidade de Pontevedra están en contra de que Ence continúe na ría. E vostedes, os que están a favor, son cada vez menos e a población cada vez menos. Por lo tanto, eu creo que tarde ou cedo imos a conseguir que Ence se marche. En Pontevedra hai 42.000 personas traballando de alta na Seguridade Social. Por lo tanto, 17 y medio. Ence son 170. E non son todos de Pontevedra siquera. Eh? Por lo tanto, non va a pasar nada porque Ence se vaya. E se Ence quere producir, pode producir noutro sitio. O que pasa que Ence nunca quiso producir fora de Lourizán. Sempre se negou a producir fora de Lourizán. Dixo expresamente que lle salía máis barato Vai rematando. comprar vontades. E o Partido Popular comprou. Comprou hasta Mariano Rajoy. Meteu a xente no Consello de Administración. Ministros, exconselleiros, que están aí modificando a lei de costas para que os pontevedreses teñamos que seguir soportando esa porcallada. Toca yo, Pepe. E eu teño dereito Señor como Lores, alcalde e como señor ciudadano Lores, empezamos a outra rolda. recuperar a ría. No. Señor Lores, E está todo está usted muy nervioso. Solo un dato. No, Toca yo Partido Popular. Nervioso Señor está Lores, usted. está Señor muy Lores, nervioso llamando a la toca yo cita Partido Popular. y faltando al respeto porque se pone nervioso usted con estas E despois cosas. vou eu. Este es el gráfico de la PSOE EPA. Marea. A todos los que están viendo el PSOE. programa le tiene que sonar la EPA, Encuesta de No te Población enfades. Activa, que lo hace el Instituto Nacional de Estadística. Y es el dato porque el que se fía Europa de cómo va. Santiago, 5%. Lores, Pontevedra, 17,3%. Este es el problema que tiene Pontevedra. Es un problema que, entre otras cosas, no tiene futuro, porque se van ahora Por que 800 non falamos familias, dunha vez do se que hai van que facer 800 para familias a la evitar calle, eso? se van Porque estamos 800 falando familias a la do que calle está, y do que algunos hai que están facer. contentos. Usted está contento de que 800 familias lo pasen mal. Aparte de las 800 familias, todas las empresas auxiliares que están alrededor de ENCE. Aparte, el puerto de Pontevedra Marín. Esto es un problema para Pontevedra, un problema muy serio y un problema en el que usted se está poniendo perfiles más, se pone contento, como hizo usted una fiesta cuando cerró el Nosa, una fiesta cuando 75 familias de Pontevedra tuvieron que irse de Pontevedra porque no tenían trabajo. A usted no le importan las empresas ni los trabajadores, no le importa nada, porque cerró Tafisa, cerró el Nosa y ahora va por Ence, porque cualquier empresa a usted le molesta. Y lo hace usted así, y eso es el resultado de que con las mismas leyes en Galicia y en España, en Pontevedra tengamos el 17,5 de paro y usted y Santiago tenga el 5. Usted tiene el paro más alto porque a usted las empresas no le importan nada. No le importan nada, las quiere echar. No ha hecho nada por las empresas. 15 años en un polígono industrial, tardó en aprobar 15 años polígono industrial. Y cierra una empresa y es usted el único alcalde del mundo que cuando 75 familias lo pasan mal, usted hace una fiesta con el dinero público. Eso no es posible. Eso es una vergüenza. Y eso no debe usted admitirlo, porque las familias sufren y lo pasan mal. Usted no, que lleva 20 años en el alcalde, como alcalde, Oye, este señor, y 12 años más. Por lo tanto, ya Leva está. un minuto e Ten dereito de 24 pernada ou que? Ten un minuto e Ya le 24 gusta segundos. Seguir insultando, estar Inda lle quedan insultando todo el No tiempo. Es que es insulté a una nadie. cosa. Yo no insulto, Una cosa, insultó usted y faltó usted al de respeto verdad que primero. bueno, Bueno, veña, Usted Partido sí que falta Socialista, al respeto. grazas, Partido E este de aquí Socialista. tamén. Bueno, a ver, eu igual é porque xa levamos bastantes debates e non sei, igual digo unha cousa que é unha irreverencia dentro de un debate, pero estou bastante cansado de falar de Ence, creo que xa estamos Hai máis sectores que cada, productivos e cada máis un empresas das que xa tamén sabe o poden que falar. opina de Ence, eu teño incluso hoxe tuve en unha charanga de Ence, animando unha visita da ministra e, bueno, estou un pouco farto. Xa todo o mundo sabe o que opina Tino Fernández e o Partido Socialista, xa saben, todo o mundo seguir sabe o que falando opina. doutras Por tanto, a mí me formas de gustaría, por incentivar a exemplo, economía local. a mí me gustaría, por exemplo, introducir outro tema. Vostedes poden seguir falando de Ence si queren, pero eu quería, por exemplo, falar do turismo, da promoción da cidade fora de Pontevedra, ¿no? Que creo que, bueno, que é un tema que nos importa, porque un dos recursos que temos en Pontevedra que temos que explotar todavía mellor é o turismo, ¿no? Aquí se están facendo cousas, algunhas cosas se están facendo ben, outras se podían mellorar. Actuamos ben no tema dos premios, actuamos ben traendo eventos deportivos de nivel, habría que ver si todos esos eventos deportivos son rentables desde o punto de vista turístico ou a rentabilidade que teñen, ou se podería mellorar esa rentabilidade, pero eso é unha discusión que se pode ter, non? O que non se pode discutir é que os eventos deportivos son bos para Pontevedra. Eso está claro. Nós, por exemplo, propoñemos, porque aquí tamén se trata de facer propostas, non só de vir a criticar o actual alcalde candidato do BNG, sino tamén de facer propostas, non? Nós propoñemos, por exemplo, que se creen, se estudien eventos deportivos propios de Pontevedra, que non dependamos tanto das federacións, sino que nós teñamos nosa propia marca de eventos deportivos, ¿no? Como é o caso do Catro Picos, que se pode expandir a outros eventos. Nós propoñemos eso. Nós propoñemos, por exemplo, que igual que un evento deportivo como o triatlón, que moveu a 4.000, 5.000, 8.000 personas, é importante, non todas en Pontevedra, pero é importante, o Camiño Portugués move 60.000. Por lo tanto, creo que todavía temos un amplio recorrido por facer que esas personas que pasan por Pontevedra un día se queden outro. Creo que é importante no sector do turismo, por exemplo, falar do turismo das cercanías, porque ir a Hong Kong ou ir a México está moi ben, pero o mellor o turismo que ven a Pontevedra é o de Ponferrada, o de Salamanca, o de Oporto, o de Braganza, entón, ao mellor teñamos que centrarnos máis aí. A cuestión do turismo ia introducir eu de contado dentro duns minutos, pero bueno, xa que está en riba da mesa, poden tamén falar desa cuestión se vostedes queren, é a quenda de Marea Pontevedra. Ah, menos mal. Pois eu alegro de que fale de turismo, porque eu penso que aí Pontevedra, eu penso que xa o dixen antes, o que pasa que era en medio das vosas intervencións e non se me escoitou, que xa está ben de falar do que está mal feito ou do que non se fixo e vamos falar do que se pode facer, porque todos estamos de acordo con que Pontevedra, bueno, todos, Miguel, ti tes dereito a non estar de acordo, pero quero decir que todos estamos de acordo en que hai que facer máis cousas por Pontevedra. Eu creo que ti tamén, non? Está en desacordo con eso. Vale, pois entón estamos de acordo, non hai problema. E entón, eu o que digo que Pontevedra ten as súas propias potencialidades. Aquí toda a vida había que, cando decíamos que Vigo era o barrio industrial de Pontevedra, tonterías polo estilo, que se dixo moito isto, pero Vigo é Vigo e Pontevedra é Pontevedra, non temos por que estar mirándonos sempre aí. E as propias potencialidades de Pontevedra son, por exemplo, o comercio, que un dato, que a mí non me gusta dar datos porque non son de números, pero que é certo tamén, señor Revenga, non se preocupe. Pois 8.500 aproximadamente das persoas que teñen un emprego en Pontevedra é gracias ao comercio, eh? E entón resulta que o comercio está nos esmorecendo non por culpa só do Concello, sino por moitas outras causas, non? Pero es que Pontevedra ademais ten o turismo. Eu pregúntome que foi daquela empresa de turismo que eu creei e que creo que xa non existe. Pero bueno, non vou a, insisto, porque non funciona. Turismo de Pontevedra xa. Existe, sí, pero non funciona. O que quero decir é que quero falar en positivo. Entón eu creo que hai que potenciar esa empresa de turismo. E a outra cousa que hai que potenciar, que tamén algo fixen mentre estuve no tempo que estuve no Concello, é a relación coa universidade. En Pontevedra ten un campus universitario único en Galicia, eso é verdad, porque é o máis diversificado, é o que ten especialidades máis específicas. Home, eso tamén hai que facer forza desde o Concello e desde outros sitios para que crezca, pero non é culpa. Bueno, perdón, só un segundo. Veña, rápido, por favor. De verdad, porque me interrumpiron moitas veces. E é que, por exemplo, un dos proxectos que temos en Marea de Pontevedra, que co tema de deporte, aquí temos unha facultade de fisioloxía, temos estudios de ciencias do deporte, entón pensamos que se poden facer convenios coa universidade, co campus, ou co vicerrectorado, ou co rector, para chegar a acordos de xeito que estudiantes ou xa graduados destas facultades e destos estudios poideran, por exemplo, contribuir cos clubes de base de Pontevedra, co cual desde aí se podería estudiar, desde que desde o Concello se fixeran unhas becas que podían ser modestas. E por que cree que non se está facendo eso? Pois porque a min se está facendo regularmente, pues, con fisioterapia. Alégrome moito, pero a min desde logo estuve visitando os clubes de Pontevedra de base e o único que me dixeron é que o Concello lles debe a subvención desde o ano 2017. É o único que me dixeron. Cando lle propusemos isto, ningún me dixo, xa o estamos facendo. Que rematar, que temos que ir con Ciudadanos, que é a quenda de Ciudadanos. Volviendo, retomando lo que estamos en la parte de economía y turismo, en el tema del turismo, nosotros creemos que es una parte fundamental porque España es un país donde el turismo es casi un 20% del PIB, es una potencia turística. Tenemos que aprovecharnos de eso, tenemos que aprovecharnos del sitio donde estamos. Yo le pregunté el otro día que un poco no le echo en cara los viajes, creo que son positivos, lo que sí me gustaría que a partir del 27 de mayo, cuando vuelva de viaje, nos dé al menos una rueda de prensa. Sí, alcalde. Sí, alcalde, claro. A partir del 27 Igual. de mayo si es alcalde. Que, Usted dando por feito, pero Hombre, sí. terán que votar os cidadáns. Sí, por Señor supuesto. Revenga, No, deixamos No, que no, remate, no, deixamos que solamente remate, una que ainda non cosilla. os expuxo o seu Disculpa, argumento. Pero, no quería pasa nada. Solamente una cosa. Las novatadas se pagan, eso ya lo sé, tranquilo, que lo asumo con alegría. No, decirle que lo mismo que da 20 ruedas de prensa antes del viaje, que nos dé una para los resultados del viaje. Dicho esto, el turismo tiene que estar interrelacionado con muchas otras facetas, como es la cultura. Y nosotros en el programa llevamos un plan o un programa que le llamamos Pontevedra Más Cultural y que es crear actividades culturales en los meses donde realmente el turismo se mueve, que es de mayo a octubre, con arena de teatro, arena de música, la Feria Internacional del Vino. Somos la capital de la denominación de origen Rías Baixas. Entonces, crear ese turismo que viene por ahí, que se está haciendo, pero habrá que potenciarlo más. Lo que no puede ser es que tengamos una ciudad como Santiago que recibe muchísimo turismo por el Xacobeo, que está muy bien, y a traer aquí. De que eu falo Un pouco. minuto. No, un no, minuto. no, xa está. Están os tempos controlados, non teña está medo ben. por iso. Dame a sensación de que falo Usted menos por que que cree que a Que denominación no de BNG, por origen certo. Rías Baixas está en Pontevedra? Hombre, está Será en lugar porque o que goberno de Pontevedra Sí, decidiu que por eso, estuvera ali. por eso. Usted por que cree que o turismo o ano pasado na cidade de Pontevedra creceu un 28%, máis que ningunha cidade de señor Galicia? Lores, señor Máis que Lores, ningunha cidade de Galicia. señor Lores, Usted por que cree, discúlpeme. usted por que cree que levamos a México al señor Tino Lores para falar do camiño Xacobeo, que Señor estuvo Lores, reunido con señor todos? Lores, le quiero hacer una apreciación, solamente una apreciación. En el comienzo de mi exposición, en el minuto inicial, dije que nuestro proyecto de gobierno es reformista, dejar lo que está bien y poner en valor lo que creemos que se puede mejorar. Todo é mellorable, todo é mellorable. Claro. Hablar de turismo, si se me permite un Sí, pero segundo. antes Entonces, ten que rematar o candidato Lores porque leva tan só 30 segundos, queda un minuto Vou aínda. matar. No, pero Falar de turismo. Porque ti falaches. A ver. Esta que Esta que está todo controlado. Por favor, señores, deixen o moderador que modere. Perdona, perdona. Falen cando lle Eu a ti deixoute que BNG, fagas o un que minuto, queiras, non te adiante. preocupes. Cando esta cidade, nos últimos anos, saleu en todos os medios de comunicación de Europa, con reportaxes en todas as televisións europeas, coreanas, brasileiras, de Canadá, de Australia, Que está muy ben. falando da cidade como referente mundial, bueno, oiga, que mellor campaña de turismo? Es que, inda que pagáramos a mitad do orzamento municipal, sería imposible pagar os impactos turísticos que tuvemos en todo o mundo. E iso está tendo retornos. E o señor Revenga, que a min me cae moi simpático, de verdad, yo digo. No, hombre, gracias. Onte nun debate falou do de México. Nós temos aínda un WhatsApp de México, dos que fomos a México. Moi bien, algo así. Eu lle vou a deixar despois o WhatsApp de México, e dicille, explico yo eu, me entendes? El granero da Amelia, Pero si yo le compro el discurso, Claro, señor Lores, claro que hai lo retorno. único que le pido, E cando lo vamos único que a le México pido, levamos o camiño xacobeo portugués. Sí. Porque aí hai asociacións do camiño que tamén veñen Deixamos que aquí. remate e continuamos. E Tino Lores estuvo falando con todos. Por lo tanto, cando se sale fora do país, se sale a poñer riba do mapa Pontevedra, se levan empresas para intentar que haxa unha interrelación, se promociona todo o promocionable, e ademais o promocionamos Galicia, eh? Nós promocionamos Pontevedra, porque eu non son tampouco, promociono Galicia, porque efectivamente o decía moi ben Tino. Aquí hubo Unha 10.000 cousa. personas que estuveron hasta en Santiago, e en Vigo, e no Salnés, e en Vilagarcía, e en Señor Pontevedra. Lores, Cando nós estuvieron en promocionamos Santiago Pontevedra, porque no tenemos nós capacidad temos para un absorber concepto para de tenemos que país, seguir. personas un tamén. concepto de Espera un país, momentito, vou dicir unha e cousa. facemos as cousas con concepto de Grazas, señor país, Lores. e queremos unha relación intensa con Vigo, Grazas, con señor Vilagarcía Lores. e con todo o mundo. Vou dicir unha Tamén, cousa porque non sei se é que eu non me explico moi ben ou que vostedes están quizáis un pouco despistados. Este formato de debate vai por quendas de intervención, son as mesmas que levamos nesta parte do programa, son as mesmas, PSOE, PP, PSOE, Marea, Ciudadanos e BNG. Non hai marxe de erro porque eu teño aquí todo perfectamente anotado, entón todos teñen o mesmo tempo de intervención, aproximadamente na contorna dun minuto e medio, e estamos seguindo este guión que está previamente elaborado. Aquí non hai marxe para ningún posible erro. E a quenda do PP, PSOE, Marea, Ciudadanos e BNG. Bueno, a mí me E a última rolda A mí desta me gustaría parte do decir programa. que el señor Lores confunde promocionar el turismo como hacer el turismo. El señor Lores se ha ido de viaje, pero yo puedo decir aquí, yo no sé, se me ocurre ya, China, Nueva York, Brasil, México, En Francia tres veces, he estado todos los Máis veces, y máis. yo, sí, bastantes más, ese es el problema. Y yo quiero decir, si el turismo estuviese también en Pontevedra, si estuviese funcionando también, ¿cuántos hoteles nuevos habría en Pontevedra? Habría una barbaridad de hoteles nuevos. En Pontevedra no hay hoteles nuevos. En Pontevedra no hay hoteles nuevos como hay en Sanxenxo, o hay en Santiago, o hay en Vigo, o hay en Coruña. En Pontevedra no vienen los hoteles, por muchos problemas. Por lo tanto, eso de que el señor haga turismo, el señor Lores, no significa que vuelva o que venga el turismo a Pontevedra. En Pontevedra tenemos que mejorar muchísimas cosas del turismo. Por ejemplo, el Camino Portugués, que estamos todos de acuerdo aquí, que es fundamental. ¿Cómo está el Camino Portugués por Pontevedra? Fatal. ¿Dónde hay sitios donde atropellan a gente porque no está bien cuidado, señor Pontevedra non Lores? atropellan a xente. No, Eso será noutras señor cidades, en Lores, Pontevedra non. Señor Lores, yo sé de lo que le digo. Por lo tanto, tenemos que tener cuidado el Camino Portugués. ¿Cómo está Rúa Santiña de Lérez, que está en el centro de la ciudad? Y el otro día he ido con madres y que me decían que los niños juegan y que por ahí pasan ratas. ¿Cómo está el Camino Santiño? ¿Qué imagen damos? Por lo tanto, hay que cuidar las cosas. Señor Lores, no confunda usted hacer turismo con promocionar el turismo, que es lo que usted hace. Usted se va de viaje, disfruta mucho y debía estar más en Monteporreiro, debía estar más en Mollabao, debía estar más en San Roque, debía estar más en Pontevedra, que no está últimamente porque se va de viaje por ahí. Por lo tanto, no confunda el hacer turismo con promocionar el turismo, porque si promocionásemos el turismo, esos hoteles de cinco estrellas que prometió hubiesen estado y no han venido y no han aparecido. Minuto e medio para o Partido Socialista. Bueno, creo que hai un extraño consenso en que o turismo é un elemento fundamental en Pontevedra, Claro que estamos sí. todos de acordo, e de que temos que buscar fórmulas para potencialo máis. En eso creo que estamos tamén todos de acordo, non? Logo podemos discutir se as fórmulas que se están utilizando son as mellores ou non. Eu creo que as fórmulas que se están utilizando son válidas, pero que non son suficientes. Non me queixo de que o alcalde ou o goberno viaxen polo mundo, porque eso sempre é bo, sempre provoca retorno. Por lo tanto, evidentemente, eso é bo, pero non é suficiente. Creo que hai que ir máis alá e, sobre todo, hai que analizar aquilo que se fai ben e aquilo que se pode mellorar, non? E nos eventos deportivos, insisto, que se pode mellorar moitísimo, incluso na elección de eventos que se fan, porque evidentemente costan cartos e hai que saber cal é o retorno, e logo, evidentemente, está o tema da mellora de algúns aspectos. Por exemplo, e insisto, é dicir, o turismo interior, entendendo por turismo interior o turismo que ven de España e de Portugal, é a parte máis gorda do pastel do turismo que ven a Pontevedra. Non veñen miles de coreanos, ni miles de mexicanos, ni miles de franceses, pero si veñen miles de españoles e miles de portugueses. Por tanto, creo que temos que actuar sobre esos dous mercados, os mercados de proximidade. Probablemente teñamos moito máis que ganar en Asturias que en outros sitios, ou en Oporto, ou en Lisboa, ou en Salamanca. E creo que aí é onde todavía temos un amplio camiño que recorrer. E iso non quere decir que outro este mal, sino simplemente que hai cousas que hai que mellorar. Non creo que nese aspecto do turismo, afortunadamente, todas as forzas políticas estamos máis ou menos de acordo. Minuto e medio para Marea Pontevedra. Vamos a ver, eu estou de acordo en unhas cousas e en outras a medias, pero bueno, porque eu sigo pensando, eu discutí moito co alcalde na outra etapa miña de turismo, acórdate, porque ti daquela non o vías tan claro, parecíame a min polo menos. Pero o que sí está claro é que Sí, eu tive toda, toda a autonomía para facer o que consideraras conveniente mentre estaba no goberno. Estou dicindo, creei unha empresa de turismo que esmoreceu porque creo que o único que fai é pagar os convenios aqueles de publicidade con grandes. Máis ou menos o que facía Bueno, tamén. Perdona. Ten máis ou menos orzamento. Tiña un xerente, tiña tal. Bueno, non quero zazarme porque ahora quero falar eu seguido un pouquiño, que parece que non me deixades. Pero hai un tema en Pontevedra que non é precisamente, como decía o señor Revenga, co tema, porque o que hai que tratar en Pontevedra é que o turismo non sea estacional, porque aquí non temos praia. Usted falaba de maio a outubro. Non, mire, pois mira, de maio a outubro é o verano, está o verano medio. No, pero de maio a outubro Por lo tanto, no, eso non me vale. Non é el verano, perdón. Vale, non é o verano. A junio, agosto e julio non é verano. No, vale. E maio, junio, entón, septiembre e outubro. O que quero decir é que aquí hai un potencial impresionante que é o turismo, a riqueza patrimonial histórica, de historia de patrimonial que ten Pontevedra, eh? Que eu tamén intentei facer o que puiden nese ámbito, fixen o que puiden hasta que me deixaron. E aquí resulta que tamén o CITA estás empleando máis. Como centro, como a Casa da Luz, empréase máis como centro de reunións, como centro incluso para dar charlas, mítines, etc., que como para o que se creou, unha para a Casa do Turismo e o outro como centro de interpretación das Torres Arzobispais. E a min eso chama a atención, porque eu penso que Pontevedra, entre o tema do camiño portugués, entre o tema do turismo, que tamén veñen aquí, o que pasa é que non se quedan porque se van ás playas, veñen a comer aquí e marchan. Ese non interesa, pero bueno, polo menos deixan hostelería. Pero o máis importante é ese turismo que ven pola cultura e a historia patrimonial. Aquí, co tema Terras de Pontevedra, potenciouse moitísimo todo o tema de Campo Lameiro, da zona rupestre, tal e cual. A mellor hai que falar moito máis do que temos tamén. BNG e publicidade. Le estoy eternamente agradecido porque me acaba de dar la razón. Vamos a unir cultura y turismo. Hombre, es que vamos a hacer y de todas formas abril, mayo, junio es primavera, junio, julio, agosto es verano, septiembre, octubre es otoño. Pero bueno, dicho esto, lo que sí también hay que poner el sentidiño. Al final tenemos palabras en Galicia, en gallego, como son sentidiño, saudade, que expresan muchas cosas. Hombre, pues, y nos encontramos. No tengo la suerte de poder hablar gallego como usted. Si lo hablara bien, le garantizo que. Venga, pero prefiero ser humilde y hablar lo que domino. Centrémonos no tema que nos ocupa. Está claro que lo que sí creo es que en el turismo, que es una parte muy importante, nos encontramos con tres administraciones que, en vez de trabajar unidas, parece que cada una trabaja a su ritmo. Entonces nos encontramos que en Pontevedra tenemos tres oficinas de turismo. Ahora xa non. Sí, está la de la Diputación, en el Pazo de Mendoza, está la de la Xunta en la calle Riestra y está la del Ayuntamiento en la Ahora creo que xa non, pero bueno, siga así. No, son tres, son tres. Y además la llevo de paseo y nos tomamos un vino. Dicho esto, creo que es importantísimo poner las bases para ese turismo de calidad, para un turismo que venga a la cultura, que venga a la gastronomía, que venga al paisaje, que venga todo el entorno rural de Pontevedra, como decía usted, el tema de todos los petroglifos y todo esto que hay en la comarca. Y después también es una cosa importante que creo que nos estamos olvidando. Nos estamos mirando todos mucho el ombligo y creo que debemos tener una visión muy global de todo lo que es Pontevedra, pero aparte expandir esto y tratar de hacer ese plan estratégico de turismo, que sé que vale un pastón, que vale muchísimo dinero. Está feito. Bueno, pues ponerlo en valor o hacerlo con ayuntamientos limítrofes y ampliarlo mucho más. BNG e publicidade. No, eu moi brevemente. Mira, Compartimos hai tres, eh? Perdón, a importancia que o turismo ten, non calquer turismo, non calquer turismo. Aí está. Turismo familiar, turismo cultural, turismo deportivo, turismo congresual. Nós estamos facendo un esforzo que nunca é suficiente para atraer xente a Pontevedra fora de temporada. O triatlón non o truxemos en agosto, o triatlón truxémolo en abril. Antes das eleccións, xustiño. Bueno. Vale, os triatlón hai que facelo cando a Federación Internacional decide facelo. Que mal Entón, O anterior foi entón, maledicente, anterior foi señor entón, Fernández. e agora temos outro campeonato do mundo e logo teremos, perdón, de Europa en xunio tamén. E antes hubo campeonatos de España, de badminton. La final Sistemáticamente, todos os fines de semana está habendo actividade deportiva que xenera moito turismo fora de temporada, que é o que se está buscando, non? E logo despois, nós cando decimos que o mellor está por vir, é porque o mellor está por vir. Aínda está por vir, porque estamos sementando. Estamos sementando. O posicionamento dunha cidade non se fai da noite pa mañá. Se fai a 10, a 5 ou a 14 anos visto. Nuestro proyecto Bien. es a 30 años. Bueno, pues, fíjese usted. Dios mío, estamos todos mortos. No, non perdón. todos no. Mire, No, casi Remate, todos. remate o candidato do bloque, Casi veña. todos, e dentro de 30 anos, Señor home, Lores, é usted lleva 32. é unha proxección un pouco Ele é moi larga. novo, xa No, dixo pero outro usted día. lleva 32. Veña, rexamos que remate BNG, imos a publicidade. No, eu xa rematei. Xa, pois entón marchamos a publicidade, facemos unha pequena pausa e estamos de volta agora mesmo. De maio. Última parte deste Contrastes Pontevedra, aínda moitas cousas das que falar. Imos falar agora, por exemplo, de políticas sociais e voulle preguntar ao candidato do Partido Socialista polas súas iniciativas en materia de benestar se chegase á alcaldía. Bueno, cando falamos de modelo de cidade, temos que falar tamén de un modelo de cidade que inclúa as persoas, non? O modelo de cidade non só é falar de penalización, de lombos ou de compostaxe, sino tamén daquelas cuestións que afectan directamente ás persoas. Nese sentido, as políticas sociais do Concello, que foron construídas con moito traballo por concelleiros socialistas, víronse mermadas, chegando en algúns casos a casi a a ser máis de beneficencia que de solidaridade durante este mandato do BNG. Nós o que propoñemos é recuperar esa política social que se viña facendo no Concello de Pontevedra, ampliala e mellorala, non? Hai cuestións como recuperar a unidade de atención primaria ou atención temprana que se tiña antes no Servicio de Asistencia Social, que agora non existe, e que servía para ir derivando aqueles temas que eran máis graves para que non tuvesen que esperar. Hai que eliminar a lista de espera, non pode ser que unha persona que necesite a axuda do Concello tarde 20 días en ser atendida. Pero hai tamén que crear novos servicios, como o servicio de respiro familiar, un servicio que coide dos coidadores, deses que se dedican os 365 días ao ano a atender aos dependentes. Hai que facer unha Pontevedra máis igualitaria, máis diversa, máis feminista. Hai que afondar no feminismo. É importante que o papel da muller sexa cada vez máis importante dentro das políticas transversais do Concello de Pontevedra. Por lo tanto, hai un amplio abanico de cuestións que hai que tratar, porque Pontevedra non son solo Vilarrúas, aunque ao señor Robles non lle gusta que lle diga eso, senón que tamén é das persoas. Pois imos precisamente coa única muller que participa neste debate. Non metas comigo. Pois vamos a ver, en Pontevedra hai 18.700 persoas en risco de exclusión social. Este é un dato de unha institución, sí, Épora creo que se chama, pero es que non sei como se di, nin que sí que é inglés, e non sei como se di en inglés. Eu non sou como a señora presidenta da Diputación, que se atreve con todo, eu sou máis tímida. Entón, resulta que temos no Concello 11 traballadoras sociais, 14. Das 14, pois non serán todas funcionarias, logo son novos contratos. 14. Bueno, os meus datos son 11 traballadores sociales, das cales traballan coas familias nove, porque unha é a xefa de servicio, outro adícase a outros temas. En Monteporreiro, que eu recordo xa o tempo que fai desde que se fixo o centro social de ali de Monteporreiro, se estaba reclamando que houbera un asistente social fixa ali, pola miña información que teño, ali van dúas traballadoras dúas veces a semana, e resulta que realmente é como se fora unha, porque unha fai unhas horas a mitade máis ou menos e outra fai o cuarto, co cual no, entre as dúas casi non conforma unha sola asistente social ou traballadora social. Por lo tanto, eu penso que ese é un problema que hai que arranxar, e hai que arranxar ademais dun xeito urxente, non? Porque hai moita xente que o necesita. Por outra banda, en Pontevedra temos unha cantidade de xente que non vou a dar máis datos porque sempre me rebaten, de xente con diversidade funcional, de xente que incluso o ven porque son cegos, resulta que van pola rúa, non se poden ir apoiando co bastón nos muros ou nas paredes das rúas porque están ocupadas por veladores, ou aquel audio que había antes en moitos máis semáforos, ahora está reducido a tres ou catro, entón tampouco poden cruzar. Bueno, seguiremos despois, pero quero decir que é un tema que hai que tratar moi fondamente porque o precisa. Bueno. Está claro que las políticas sociales de Pontevedra son las grandes olvidadas. Estamos con un gobierno bipartito de izquierda, pero que de política social no hace. Entonces, sí, gobierno No, bipartito. Es que, ah, sí, perdón. Bipartito, sí. Creí que te equivocas. Vale, no me equivoco. Vale, nosotros en nuestro programa llevamos propuestas claras y concretas. Propuestas claras y concretas. Hay que hacer una guardería municipal y, como no está hecha, porque el Concello no, el gobierno del señor Lores no quiso firmar el convenio con la Junta, tenemos que dar solución a los 150, 200 niños que están en lista de espera para el mes de septiembre, por lo cual habrá que buscar esa medida para esos niños, darle solución en guarderías de tipo privado. Pero hay que hacer una guardería municipal. Somos la única ciudad de las siete grandes de Galicia que no tiene guardería municipal. Queremos hacer centros de día en el rural para todos nuestros mayores, de día en el rural y en la ciudad, para todos nuestros mayores. Y en el rural aprovechar esa infraestructura que está hecha, que son las casas de montes, los centros sociales, darles algo más de utilidad, sobre todo para nuestros mayores. Haríamos dos cosas: crearíamos algún puesto de trabajo, cosa importante, liberaríamos a las personas que los cuidan y le daríamos esa faceta de cuidado a esas personas mayores fuera de su casa. Tenemos que implementar el plan ¿Quién cuida al cuidador?, que es fundamental, y lo que tenemos que hacer un plan de igualdad de verdad, un plan de igualdad serio, no cuatro hojas y cuatro propuestas, y tenemos Con la diversidad funcional tenemos que ponernos las pilas y hacerles caso. Solo un inciso. Hoy me he encontrado con una sorpresa: una plaza que se ha arreglado nueva, que ha costado 1.200.000 euros, en pleno centro de Pontevedra, estaba señalizada un camino para personas invidentes que termina en un escalón y no lleva a ningún sitio. Propostas de benestar. Bueno, eu creo que hai un certo desconocemento por parte de algúns, non vou decir todos, para que non se sintan ofendidos todos, de como funciona o Concello e das cousas que hai. Eu eso de decir que non hai guarderías municipais, non hai guarderías municipais. O Concello fixo dúas guarderías, ademais xa hai un certo tempo, Monteporreiro e a Parda, que se lle pasaron a Galiña Azul, que é a que xestiona as guarderías, e nós participamos en ese mantimento e no sostimento das guarderías. Como Por dos lo tanto, colexios. bien, porque son competencia da Xunta de Galicia. Eu teño aquí os datos dos orzamentos municipais de servicios sociais do ano 2015, 3.200.000, ano 2019, 4.900.000. Un incremento de 1.800.000, que é un 57%. Nós temos 36 personas traballando en benestar social, que é a terceira, despois da Policía e os Bombeiros, o terceiro servicio máis grande do Concello. Temos 14 asistentes sociais e temos unha asistente social por cada 6.000 personas dos 84.000. Podes botar a conta como queirades. E por que salimos Cando en rojo a na Seguridade prensa? Social, cando a Seguridade Social, perdón, cando a Xunta de Galicia dice que ten que haber unha cada 8.000. Temos convenios asinados con 11 asociacións, ONGs que se dedican a atender a xente. Por lo tanto, hombre, eu decir que en Pontevedra hai 18.000 personas en risco de exclusión social, hombre, é un pouco exagerado. Sí que hai unha certa xente que se Mandareiche dedica un WhatsApp a esto dos dicíndoche servicios sociais e onde obviamente está o tema. Nunca é suficiente o que se dedica a servicios sociais. Moitos xerentes de ONGs que están todo el día, pois, dicindo canto peor, Vaya mellor, rematando. Etcétera, etcétera. Eu o que teño que decir é que en Pontevedra ningún neno, ningunha persona pasa fame. 40 Tenemos servicios, 40 nenos servicios este ano, señor para atender a Lores. todo o mundo. Si a xente dorme na rúa é porque quere, non porque non se lle pague unha pensión ou non teña albergues onde dormir, e hai convenios a medida que se nos piden. Por lo Temos que escoitar ao eu ese Partido Popular. Catastrofismo, eu creo, eu non o percibo, Veña, non o Partido percibo na Popular. Pero rúa. 40 nenos, 40 nenos. Imos Eu co non Partido vou a Popular. discutir, Señor eu non vou a Revenga. discutir No. absolutamente nada porque teño Veña, a conciencia Partido moi Popular. tranquila. Hay un tema que está claro y es que el señor Lores, que presume de premios, no habló aquí de un premio que llevó y que llevó recientemente, que es el Corazón de Piedra. Y es un premio en el que se distingue a la ciudad que menos invierte en gasto social por habitante, por lo tanto no es para presumir de gasto social. Queda muchísimo que hacer en gasto social y queda muchísimo que hacer en igualdad. El señor Lores no puede presumir en estos momentos de ninguna de esas situaciones. Tenemos desde el Partido Popular varias medidas. Una, por ejemplo, tenemos que propuestas para contratar desde el Concello a personas que tienen dependencia importante, que el Concello no ha hecho ninguno de estos contratos en los últimos años, porque podía hacer. Tenemos también que mejorar el sistema y la gestión de la coordinación entre el Concello y las asistentes sociales, y el alcalde estará aquí sabiendo que muchas veces hay tensiones muy severas entre las propias asistentes sociales con los concelleiros. Por lo tanto, hay muchísimo que se puede hacer en este sentido. Lo que tenemos que hacer, al fin y al cabo, es incrementar el presupuesto en servicios sociales, que últimamente es deficiente. Yo no voy a entrar en cómo fueron los contratos que se fueron dando, varios, concatenados, con dificultades y que se dejaron caducar y que no vamos a entrar aquí porque no es un tema que vayamos a profundizar, pero desde luego no puede presumir el señor Lores de tener una gran servicios sociales en Pontevedra. Bueno, se vostedes queren seguir falando de benestar poden facelo, pero eu vou introducir a cuestión do rural. Ten vostede a palabra. Bueno, eu quería rematar unha cousa de servicios sociais, se me Minuto e medio. permitides, porque o que está claro é que as propias traballadoras sociais do Concello, que son unhas señoras, a maioría, son todas mulleres, me parece, moi competentes, moi traballadoras, pero que non dan feito, Miguel, eso é un feito. Eu non sei de onde sacas ti ese 34 personas, non o sei. Eu te digo o que estou vendo no Concello e o que me din as propias traballadoras sociais. Polo tanto, vamos a ser claros. Quería decir tamén outra cosa con respecto ao tema, que este mandato, Marea Pontevedra presentou pois no ano 2016 ou finais de 2015 ou 16, presentou unha iniciativa aprobado por todo o pleno para a renda social. Aínda ninguén puido cobrar esa pequena cantía que se lle vai dar. Por qué? Pois porque estuveron 3 anos e pico. Os servicios administrativos de turno dándolle voltas a ese regulamento e dándolle voltas a eso. Así non pode funcionar un concello. E ahora queres que empece con cal o tema? Coa cuestión do rural, pode continuar co benestar, Ben, pero pode falar mira, tamén a do cuestión estado do do rural. Non, isto quería decirlo porque francamente es que chirría un pouco, non? Con respecto ás parroquias, eso es que a min isto hasta casi me dá un pouco de non sei que decirlo, porque es que é unha verdade tan evidente, xa o dixo antes o señor Domínguez, e eu recoñezo que non me gusta estar de acordo co PP, contigo non me importa, co PP non me gusta nada estar de acordo, pero aí teño que estar, porque resulta que das 15 parroquias que temos en Pontevedra, insistentemente o goberno do BNG cada ano di: "Este é o ano das parroquias, é o ano o mandato das parroquias". Ahora volvo outra vez a decirlo, con 100 millóns de euros. E eu sigo preguntándome donde se meten esos diñeiros que o alcalde di que gasta, porque ademais, home, es que eu o rural pateoume moito, pateeime antes, pero es que esta vez pateoume casi máis que antes. E te podo asegurar que outro día decíame en Bora que por allí lle pasaba, por exemplo, o gasoduto, non sei que, eles non tiñan gas na casa, que por ali pasaba agua para non sei onde, pero eles non tiñan agua na De casa. contado escoitamos E iso é o BNG. todos os días. Antes temos que con Ciudadanos. En todas Ten que as parroquias de Veña, Pontevedra. Ciudadanos. Vamos, está claro que el rural sí que está muy abandonado, al menos eso es lo que percibimos en las visitas que hacemos. Al final, yo no vivo en el rural. Está ben que o reconozas, non? No vivo en el rural, aunque tengo finca en el rural heredada Ah, de mi madre, y lo que está claro es que la gente, al final, los vecinos del rural reclaman cosas sencillas, cosas simples. Reclaman alcantarillado, asfaltado y alumbrado. Y transporte. Bueno, eso Me parece. lo hablamos antes y efectivamente el transporte urbano, el que nosotros llamamos a tempo, área de transporte metropolitano y coeficiente de Pontevedra. Gustoulle, ¿verdad? Buh. Bueno, ¿Dónde vas a entonces parar? lo que está claro es que piden cosas sencillas, no piden la luna, como dice la canción. Yo tampoco les puedo dar la luna, pero sí que les puedo dar una auditoría del asfaltado, del alcantarillado y del alumbrado. Parques infantiles para los niños en buenas condiciones, parques biosaludables para los mayores del rural, para los mayores de la ciudad en buenas condiciones, donde tengan un espacio que tanto, no, tanto me gusta escucharle al señor alcalde cuando habla do lecer, ¿eh? De ese placer de estar, donde puedan estar juntos, puedan hablar, donde puedan socializarse. Entonces creo que el rural, sobre todo, transporte urbano y plan de las tres As: alumbrado, asfaltado y alcantarillado. Bueno, pois a ver como valora o candidato á reelección a súa xestión nas áreas rurais do Concello. Eu sigo insistindo en que hai un desconocemento total e absoluto do rural, non? Hai algún que confunde Tomeza con Tomiño, con eso xa yo volo digo todo. Eu non, eh? Eu son o único dos que está aquí que vivo no rural. En Marcón, ademais. Pero su zona está bien, Son pero hai outros, o eh? único que vivo no rural. Sí, a su Silencio, por zona está favor. bien, pero hai outros. Obviamente, Cabeza, e ademais perdona. teño unha Tengo ventaxa. raíces en Teño, Marcón. Deixamos que remate unha frase primeiro. Es que non digo A ver, que que? Luis Reis vive en Mourente, Bueno, o sea, que pois si tamén dos Luis Rei que vive está no rural. Donde aquí, vive cada un, podes, pois, eu tamén presumo de que dos Luis que está Rei viva aquí, en Mourente. Non me oíste ben. Ah, eu Vale. entendín dos candidatos. Son como eu dos sou únicos número que dous, está non aquí son que candidato. vive no rural. Vale. E eu sei o que se gastaba no rural e o que se gasta no meu mandato no rural. E estamos multiplicando por 6 o gasto da cidade. O que pasa é que como non sabemos o que custan as infraestructuras na rural, algún pensa que Non, xa atan os costan cans con moito, longanizas. costan Como moito. non sabemos, bueno, entón, este mandato, porque temos un contrato da agua que a algún non lle gusta, vamos a rematar o 100% do saneamento rural. O 100%. Pues, Vale. É mentira. E é que antes de estar o rematado o 100%, estaba o 80%. Durante estes anos fixemos o 80% do saneamento. Gracias ao convenio feito co Estamos non PSOE só daquela. xa con iluminación en todo o rural, senón que estamos cambiando todas as luces xa pa LEDs. Vale. Pa LEDs. Pero O sea, mira, non é que estemos, sino que estamos falando de aforro enerxético, etc. etc. E aparte de rematar o 100% nun plazo de 2, 3 anos do saneamento rural, primeira cidade que ten rural en Galicia co 100% saneado. Vamos a ser a Mentira. primeira cidade. Vamos. E segundo, mentira. vamos a facer E que- o Segundo, seguimos co PP. 50% No, perdón. do abastecemento. De agua, PP-PSOE. Que tampouco existe. Nesta que, quenda claro, a PP-PSOE. xente non No, fai cousas abastecemento de comparativas. agua, hai moita, a maioría das redes Veña, que do rural ten que ir o son Partido privadas. Popular, veña. Son Xa o privadas. sei, xa o sei. Partido Popular. Yo quiero decir aquí, señor Lores, en 20 años no ha hecho nada por las parroquias. Nada. Y ahora se saca de la chistera 100 millones de euros, se lo saca y dice: "No, ahora lo voy a hacer". Dice que es el 100%. En Campañolla hay casas que no van, ya no es el 100%. Hay casas que no van a ir al saneamiento. No tienen saneamiento desde hace 20 años y usted no ha hecho nada No, lo absolutamente. tienen No los tienen, romanos, no los tienen, romanos no no tienen. tienen agua muchas casas y usted no dice nada. No está bien desbrozado y usted no dice nada. No tienen transporte público para venir y usted no dice nada ni hizo nada en 20 años, que lleva 20 años. ¿Qué hizo en 20 años? Zonas, aparcamientos disuasorios, ¿cómo los tiene los pocos que tiene, que son un desastre? ¿Cómo puede venir la gente del rural a la ciudad? No tienen un pesón para poder construir ahora mismo, no se puede hacer absolutamente nada, ni una casa en las parroquias. Tiene usted las parroquias y el rural abandonado desde hace 20 años y viene aquí a decir y a presumir de 100 millones. Usted prometió el saneamiento en el año 99, el saneamiento integral para todas las parroquias. En el año 99 lo prometió y ahora lo vuelve a prometer. Y promete y lleva 20 años prometiendo y no haciendo absolutamente nada. Y solo tiene que pasearse por las parroquias. Y está claro que la zona donde usted vive, justo esa zonita está mejor, pero tiene que ir un poquito más arriba a la Peralba y ver cómo está. O cómo está. ¿Ve usted la Peralba cómo está? ¿Cómo pasan los autobuses con la carretera absolutamente mal? Está lleno sin bachear, todo lleno de baches. Solo hay dinero para lombos en las parroquias. Y la recogida de basuras en las parroquias es una absoluta vergüenza. Absoluta vergüenza. Dos veces a la semana y no te pueden tener recogida selectiva. Y ahora habla usted, después de 20 años, que va a imponer, que se le acaba de ocurrir después de 20 años, un transporte a demanda que tiene 100.000 euros en el presupuesto desde 2015. ¿Qué pasó con los 100.000 euros del 2015 y el 2016 del transporte a demanda? ¿Qué hizo con ese dinero? No lo gastó, ni lo va a gastar, ni lo va a hacer. Miente porque vienen las elecciones y está viendo que las parroquias están cansadas. Toca o candidato socialista. Esos son os remanentes que sempre Sí, atopa os remanentes, Raimundo. sí. Partido Socialista. Ese tempo non xunta conta, eh? Non, non Mentre se están preocupe. falando eles, non conta. No, xa calei, xa calei, Veña. xa me calo. Non, é como non me chega nunca o tempo. Bueno, invertir no rural é máis difícil de cuantificar que invertir no urbano. É dicir, me refiero a que o custo das obras no rural é maior que no urbano por a dispersión da obra, eso é certo, non? Por lo tanto, hai que facer un esforzo para equilibrar eso, e iso significa meter máis cartos, evidentemente, para compensar, non queda outra. Pero os orzamentos tamén dan para o que dan. Ora, hai que ser sensatos e serios cando se din as cousas. Cando o alcalde fala das inversións de 100 millóns ou cando 100 millóns, atócate. ou cando fala de que maravilloso contrato de agua fixemos, que a empresa vai a invertir non sei cantos millóns, 68. non di a verdad, a empresa non invirte nada, fainos un préstamo. Fainos un préstamo que logo temos que devolver todos. A empresa non nos regala nada, fainos un préstamo con un interés máis alto que o dos bancos. Salíanos máis barato ir a un banco a pedir un préstamo que o pelotazo da agua. Eso non é Bastante, verdad, eso non é bastante máis barato. Por lo tanto, non diga vostede que a empresa vai a invertir como se nos estuvese regalando algo, porque as empresas non regalan nada, señor Lores. Ese Vostedes, regalar é delito, vostedes, hai que ter cuidado. vostedes coa empresa fixeron un pelotazo enorme. Pero ollo, non é o único responsable vostede. Si a Xunta de Galicia do señor Feijóo cumplira os acordos firmados pola Xunta de Galicia do señor Touriño, o saneamento estaba feito. Pero o señor Feijóo, unha vez máis, o PP de Pontevedra, unha vez máis, abandonou ao rural de Pontevedra. E os convenios que estaban firmados na época dun conselleiro socialista non se cumpliron por o señor Feijóo. Si non, xa estaba todo solucionado. Xa estaba todo solucionado. Pero o saneamento non é o único problema do rural, eh? Hai un problema gordo que é o transporte. E no transporte, o PP e o BNG lévanse tirando a pelotiña porque lles dá rentabilidade política. Entonces se insultan un poquito, se faltan al respeto, pero non solucionan nada. Temos o tema do PXOM, que está exactamente igual que estaba fai 20 anos. Entón, non sei por qué, dá a sensación de que o meu tempo pasa máis rápido que o dos demais. Bueno, estamos xa marchando case case, o tempo váisenos das mans. Agora imos falar de participación e transparencia, se lles quedou algo no tinteiro aproveiten, pero quero lles indicar que é a última rolda antes desa derradeira rolda de minutos finais. Así que imos co candidato de Ciudadanos, despois BNG, PP, PSOE e Marea Pontevedra. Solo recordar al señor Lores esto, Lores 2007, página 11, saneamiento del rural completo. Bueno, 2007. Creo que se ve bien, ¿no? Bueno. Regeneración democrática. Bueno, Estabas moi xoven aí, eh? Creemos que me encantó, por cierto. Creemos que una cosa que falta en Pontevedra y que es fundamental en el Concello es crear la Comisión de Vigilancia de la Contratación. Lo tienen todas las grandes ciudades, lo tienen todos los grandes municipios, un poco una comisión que controle, que dé una vigilancia a la contratación. Aquí tenemos muchas comisiones, pero esta no la tenemos. Crearemos una web para que la ciudadanía vea todas las licitaciones en concurso y su estado y, sobre todo, creemos en que tenemos que hacer un concello leal con la Constitución y con el Estado de Derecho. Moi ben, pois imos coas propostas en transparencia e participación por parte do BNG. Home, nós practicamos a transparencia e a participación a todos os niveis, non? Negociamos os orzamentos coas asociacións veciñais, negociamos os orzamentos nas parroquias cos consellos territoriais. Curiosamente, están todos os grupos nas mesas de contratación. O problema é que non van. Ese xa é outro tema. Outro tema é que non van. Pero nós temos na mesa de contratación un representante de cada grupo e non van ás reunións. Obviamente, nas mesas de contratación está o secretario, o interventor, etc. etc. O contrato de agua foi un contrato transparente que se presentaron moitas empresas, fixeron ofertas diferentes e a maior oferta foi a que se adxudicou. Sí, pero e hubo recursos que se rexeitaron. Por lo tanto, é absolutamente transparente todo. Se escoita a todo o mundo, e o que non facemos é facer cousas que van en contra do sentido común, claro. Si ven alguén que me dice que teño que levantar os lombos, pois va a ser que non levantamos os lombos, No, porque os usted lombos no, yo sí. No, no, porque usted os no, lombos, usted no, os lombos pero yo sí. Ah, bueno. Claro. Pero quero decir que eu escoito a todo o mundo. Hai un señor que me dice: "Non quero lombos". Hai a maioría que me dice: "Quero lombos". E entón eu fago o que dice a maioría. Poñemos lombos. Hai xente que quere composteiros, poñemos a composteiros. maioría de usted. E logo resulta que hai xente que se sube coa piqueta a intentar tirar os composteiros. Pero mire, claro, nós temos que facerlle caso pise a más la xente calle, pise más la mayoritaria. calle. Hombre, todos os días de Dios. ¿Eh? Menos, Todos menos los días, Michelena todos los 30. días, todos los días. O síndrome de todos los días. Michelena 30 Transparencia Deseamos que remate. toda absoluta. E en todo caso abertos a negociar calquer outro tipo de participación. Veña, pois Abertos. a ver que di o PP en materia de transparencia e participación. Bueno, desde luego, el Ayuntamiento de Pontevedra, el Concello de Pontevedra, no es para nada un ejemplo de participación, pero es que el señor Lores sabe todo el mundo que no recibe a nadie, no recibe a ninguna asociación que llevan años pidiendo reunirse y no los recibe, pero tampoco recibió a los afectados de la 57 cuando lo intentaron hablar y no hablaron con él, no consiguieron, lo tuvieron que abordar en el Concello. Por lo tanto, eso de que habla con todo el mundo y recibe a todo el mundo, Con todo el no, a la 57 no los recibió, por ejemplo, y cuando quisieron hablar en el Pleno, hubo varios grupos que quisieron hablar en el Pleno y el alcalde tiene la potestad de dejarlos hablar, el señor Lores no los dejó hablar. Y que decir que aquí, que habla todo el mundo cuando tiene a la policía local completamente enfrentada con un conflicto que usted no sabe negociar y que además tiene a una concejala con una condena porque les obligó a trabajar un día de. Sí. Perdieron ustedes un recurso judicial porque les obligaron a trabajar el día de Navidad a la policía. Usted tiene un conflicto con la policía, por lo tanto, no diga que habla con todo el mundo, que usted lo único que no hace es hablar. Viajar sí, por todo el mundo, pero hablar con la gente y la gente de Pontevedra no ha hecho usted para nada esa labor en los últimos años y cada vez a menos. Desde el principio en Lores, que podía hablar con alguien de 20 años después que es ahora, usted no habla con nadie, usted no recibe a nadie, usted lo tienen que asaltar en el pasillo y eso es una vergüenza. Participación e transparencia co Partido Socialista. Bueno, sí, como moderador dixo antes que podíamos retomar algún tema, eu quería apuntar de que, home, cando se fala do contrato da agua, Miguel, eu non vou discutir si desde o punto de vista administrativo estuvo ben ou estuvo mal. Eu digo que desde o punto de vista político estuvo moi mal, porque ademais de privatizar se pode remunicipalizar. Cousa que ti en Valladolid, por exemplo, xa o fixemos. En regularmente o PSOE que en Terrassa, por exemplo, todo en todo o Estado, ahora non va a dar clase. Pero non, pero ti eras o que viñas a darnos leccións. Ti eras o que viñas a darnos leccións. Pois no ano 99, no ano 99, ti sendo portavoz municipal do BNG, abogabas por remunicipalizar a agua e te opoñías a privatizar a agua. E logo resulta que en 20 anos, oh milagro, has cambiado e resulta que a empresa privada ya te gusta más y el contrato del agua ya te gusta máis. Máis tarde. No, explica o que queres, a mí non me tes que explicar, explica yo aos electores. Eu sei moi ben por qué. Eu sei por qué. Pero o resto, explica yo aos electores. Ti explica yo aos electores. E volvendo xa ao tema da transparencia, a transparencia non é. Solo decir que se fala cos veciños, a transparencia é que os veciños poidan participar na elaboración dos orzamentos, nos orzamentos participativos, non solo a través das súas asociacións, sino directamente aos veciños, como xa se fai en moitos sitios. En Sevilla, por exemplo, unha parte do capítulo 6 se decide según as opcións que dan os propios veciños. Por tanto, eso é orzamento participativo. O outro é outra cousa. Decir que os consellos territoriais funcionan ben, cando algúns non se reúnen desde fai ano e medio, porque igual non siguen a línea oficial, pues, claro, decir que funcionan ben, decir, home, os consellos territoriais están moi ben, pero hai que democratizalos para que a cousa sea realmente válida. Si non, o que está, bueno, están tres amigos ali, que si son amigos do quen goberna funcionan, e si non, non funcionan. Pecha esta rolda María Pontevedra. Pois eu me pregunto unha cousa, que onde está a participación veciñal en Pontevedra? Eu acórdome cando eu estaba no Concello de que había federacións de veciños, asociación de veciños, que ás veces protestaban, ás veces asentían, pero que as máis das veces protestaban. E agora non hai. Agora cada asociación de veciños, grande ou pequeniña, pequeniña, ten un local. Son os regaliños que van facendo o BNG e entón están todos caladiños. Ti falabas dos consellos territoriais ou parroquiais, es que esmoreceron, non existen. Eu por todas as parroquias preguntei e me dixeron: "Eso son cousas de antes, ahora xa non hai", porque ten a todo o mundo calado. E iso é así, señor alcalde. Pero es que ademais fala de transparencia. Pois o meu grupo que está na oposición no Concello, eu non estaba, pero ele sí, pois resulta que se cansan de pedir datos que teñen dereito a recibir, porque a lei di que teñen dereito a pedir a información aos servicios municipales de todo tipo, e non lles dan. E isto falo con coñecemento de causa, non me estou inventando nada. Entón, donde está esa transparencia? Non existe. Pero es que ademais, a min o que máis me preocupa é que eu penso que a contestación veciñal é boa, porque tamén de algún xeito nos move a que nós estemos máis atentos e máis espabilados. E aquí ahora, por un lado, non existe. Logo, señor Lores, non me diga que vostede e o BNG reciba a todo o mundo. Porque, hombre, hai un tempo, hai 8 anos que eu marchei do Concello. E usted non sei se se lembra de que, bueno, usted non o sabería. Eu todos os mércores tiña a mañán dos mércores para recibir aos veciños de Pontevedra. E o que máis viñan a meu despacho non era só a interesarse por temas que levaba eu, era a chorarme porque os concelleiros do BNG e concelleiras non nos recibían e non nos escoitaban. Grazas. E agora eso é peor aínda. Bueno, sinto dicirlles que temos que deixar aquí o debate porque xa chegou o momento no que cada un de vostedes se ten que dirixir de novo aos veciños e veciñas da cidade de Pontevedra, por suposto a toda a audiencia de Canal Rías Baixas, para lanzar esa derradeira mensaxe. Lémbrolles, é unha mensaxe limpa, unha mensaxe na que non poden facer alusións ou críticas ao resto de candidatos aquí presentes ou os que non están, nin tampouco o resto de formacións políticas, estean aquí presentes ou non estean. E a quenda do candidato de Ciudadanos ten por diante 60 segundos aquela cámara. Bueno. La verdad que cada vez tengo más claro por qué estoy aquí, porque me siento orgulloso y es un honor luchar por la alcaldía de mi ciudad. Amo mi ciudad y estoy orgulloso de ella. El 26 de mayo os pedimos, Ciudadanos os pide una oportunidad para el futuro de Pontevedra. El 26 de mayo os pedimos que seáis audaces, que seáis valientes. Queremos, como tú, una Pontevedra más social, con una escuela infantil, con centros de día en el rural para nuestros mayores, una ciudad más conciliadora, para que sea una ciudad ideal para tener una familia, una ciudad con oportunidades para el empleo, el emprendimiento, la empresa, una ciudad más abierta, lombos no, transporte urbano, una ciudad justa, con el rural, el plan 3A, asfaltado, alcantarillado y alumbrado, a tempo, transporte público, administración itinerante en el rural, acercar la administración al rural, una ciudad que Grazas, sea máis señor Revenga, completou xa os seus 60 segundos de intervención e a quenda para número 2 da candidatura de Marea Pontevedra ten por diante eses 60 segundos aquela cámara. Porque hai que votar a Marea Pontevedra? Iso é moi sinxelo, porque Marea Pontevedra fala coa xente, escoita a xente, que é máis importante aínda, e en consecuencia actúa. Nos presentamos 180 propostas que están feitas despois de falalas coa xente de toda Pontevedra, do centro, das parroquias, dos barrios, coa xente con diversidade funcional, da xente maior. Todas esas propostas están discutidas con eles, faladas con eles e recollidas na nosa proposta, no que podemos chamar o noso programa electoral. Polo tanto, o que pode ter seguro a xente de Pontevedra, de toda Pontevedra, é que os de Marea e as de Marea escoitamos e actuamos en consecuencia. Polo tanto, pido a todos e todas as pontevedreses que voten a Marea Pontevedra, porque entón verán como esta cidade, este concello, se inunda de benestar en todos os sentidos. Grazas, señora Casal. Completou xa o seu tempo. Derradeira intervención para o candidato do Partido Socialista, eses 60 segundos aquela cámara. O 28 de abril pasado, os veciños e veciñas de Pontevedra optaron por un cambio na política do Estado. Un cambio social, un cambio pensado nas persoas. O 26 de maio teñen a oportunidade de seguir afondando nese cambio votando o Partido Socialista cun proxecto equilibrado, un proxecto pensado para as persoas, para os barrios, para as parroquias, un proxecto para fomentar a diversidade, que escoita as maiorías e tamén as minorías, un proxecto para a xente, porque Pontevedra é da xente. Por eso pedimos o voto por o Partido Socialista. Grazas, señor Fernández. Minuto final para o candidato do Partido Popular, 60 segundos, aquela cámara. Muchas gracias. Yo creo en el modelo de ciudad, pero creo más en un proyecto de ciudad. Un proyecto de ciudad que no convierta a Pontevedra en la ciudad con más paro de toda Galicia, en la ciudad en la que se crean menos empresas y en la ciudad con la renta per cápita más baja. Yo creo en una Pontevedra que diseñemos entre todos con un nuevo plan xeral. Yo creo en una Pontevedra con transporte urbano, con autobuses que comuniquen las parroquias con el centro. Una Pontevedra con plazas públicas de aparcamiento. Una Pontevedra que se acuerde de los barrios y, sobre todo, que se acuerde de las parroquias, que no se olvide que en los últimos 20 años no han tenido ninguna inversión de calidad. Yo quiero una Pontevedra capital, una Pontevedra capital del Camino Portugués, una Pontevedra capital das Rías Baixas y una Pontevedra capital de provincia. Por eso os pido vuestra confianza para el próximo 26 de mayo, porque el momento del cambio ha llegado. Grazas, señor Domínguez. Minuto final para o candidato á reelección polo Bloque Nacionalista Galego, 60 segundos, aquela cámara. Moitas gracias. Bueno, eu pido aos pontevedreses que busquen, que comparen e, se topan algo mellor, que o voten, non? Pero si pensan que Pontevedra mellorou co BNG, teñen que seguir votando ao BNG. E se ademais comproban que hai unha posibilidade, que eu pensei que non, pero hai unha posibilidade de volta atrás en todo este proceso de avance que tuvemos nos últimos anos. Hai xente que non está de acordo coa circunvalación, hai xente que non está de acordo co Paseo Marín, hai xente que quere levantar todos os lombos e, polo tanto, volver atrás na seguridade vial. Polo tanto, hai un risco, bueno, hai xente que non quere que se sube a un composteiro para destruir un mobiliario urbano. Hai xente que non quere que Pontevedra avance. Polo tanto, eu pido aos pontevedreses que voten co amor a Pontevedra por diante e verán que Pontevedra co BNG sigue avanzando. Deixámola aquí, se lle parece. Grazas, señor Lores, grazas aos cinco por participar neste debate electoral de Canal Rías Baixas e sorte o vindeiro domingo. Así chegamos ao final deste Contrastes Pontevedra. Xa llo decía antes, é o 34º debate electoral que organizamos aquí en Canal Rías Baixas. Grazas a todos vostedes, a toda a audiencia desta casa, por seguirnos dende o pasado 10 de abril con toda esta ampla caravana electoral. Grazas a todos os que nos seguiron pola pantalla e tamén a todos os que nos seguiron a través da internet. Os nosos debates roldan xa as 30.000 reproduccións en YouTube. Tamén tivemos moitísimo movimento nas redes sociais cos diferentes cancelos que fomos publicando con cada un destes debates electorais, para que logo diga que non interesa a política. Quero aproveitar tamén para recoñecer públicamente, pois, o esforzo e o traballo humano de todas as persoas que fan posible este programa, estes programas electorais, de todos os traballadores e traballadoras de Canal Rías Baixas, pois que se esforzaron e moito para que estes 34 debates electorais fosen posible. Unha cobertura, un esforzo que continúa, porque o vindeiro domingo a partir das 8 da tarde poderán ver aquí en Canal Rías Baixas o Contrastes da Noite Decisiva, un especial en directo no que faremos un seguimento, pois, por todos os resultados, por todos os escrutinios dos 34 concellos que son protagonistas desta casa de Canal Rías Baixas. Graciñas, como sempre, pola súa atención. Adeus.